Boa tarde, benvidos e benvidas a este pleno atípico outra vez. Carmen, benvida tamén, que levaba moito tempo sin estar presentes en estas sesións por esta situación que temos na actualidade. Por tanto, en esta versión reducida do pleno, que tal e como se acordou na comisión celebrada o martes, ampliar o número de membros e, por tanto, en este caso, non ter un pleno con 4 persoas, 4 concelleiros por parte do Grupo Municipal do Benegar, do Partido Popular e o participante a portavoz por parte do Partido Socialista. E a portavoz do Partido Socialista. Procedemos, entonces, ao inicio da orde do día. No punto número 1, aprobación se procede do borrador de acta da sesión anterior, correspondente ao 31 do 7 do 2020. Non espero ningún dos dous. Por parte do Partido Socialista, entendo que se aproba, entonces, a acta do 31 do 7 de 2020. No proxecto número 2, resolucións adotadas pola alcaldía desde a última sesión, como sempre, dar conta de que están a disposición en Secretaría esas resolucións adotadas por parte da alcaldía. No punto número 3 e número 4, como outros anos, temos tanto a conta xeral de Reatur como a de Medioambiental Araricana, a rendición de contas. Por tanto, en este caso, hai que facer constar expresamente de que o pleno ahora mismo constituyese na Asamblea Xeral tanto de Reatur como de Medialsa. Para o seguinte punto, se non volvo a repetir outra vez, dar conta únicamente tamén para que quede constancia de que habitualmente este é un proceso que se fai no mes de xuño. As contas tanto de Reatur como as de Medialsa veñen a este pleno constituído en Asamblea Xeral no mes de xuño por os prazos legais que existen para a aprobación desas contas por parte das empresas, e que despois é o pleno o que na liquidación que se presenta na conta xeral, na liquidación do orzamento, cando se somete a conta xeral a aprobación por parte do pleno, pois incorpora tamén esas contas tanto de Reatur como de Medialsa que foron xa dictaminadas e debatidas no mes de xuño. En este caso, por a situación especial que temos ahora mismo ca pandemia, os plazos variaron e, por lo tanto, coincide que ven na mesma sesión, tanto, en este caso, as contas de Reatur como as de Medioambiental Araricana previas despois da aprobación da conta xeral para que poda ser incorporado tal e como debe ser e co proceso que debe ser. Por tanto, estamos constituídos ahora xa en Asamblea Xeral de Reatur e damos comenzo, entonces, ao punto número 3. Na documentación que se enviou a toda a corporación para a súa consulta previa ao pleno, pode observarse que a conta de pérdidas e ganancias de Reatur ten un resultado de 326.048 euros no que ten que ver cos ingresos derivados da actividade da empresa. Estamos falando neste caso tanto da actividade de camping como de hípica, como dos alugueres das tendas outlet que Reatur xestiona, que media no que ten que ver cos alugueres para os propietarios. Hai unha diferencia con respecto ao exercicio 2018, como se pode comprobar, moi pequena. Estamos falando de 326.048 euros no exercicio 2019 e 326.846 euros no exercicio 2018, e, por tanto, que prácticamente a mesma cantidade. No que ten que ver co resultado do exercicio, hai un resultado positivo de 7.200 euros frente a 6.493,50 euros do resultado do exercicio anterior. E no que ten que ver con unha cuestión que foi moi preocupante no seu momento, no que tenía que ver con Reatur e que debatimos tamén ampliamente en este pleno, e era o feito de que toda a infraestructura e todo o equipamento de Reatur se fixera con financiación allea e, por tanto, con un nivel de endeudamento importante para construir toda a súa infraestructura e todos os equipamentos que se foran amortizando durante todos estes anos. Eu creo que de salientar que os préstamos de longo plazo totales de Reatur a día de hoxe, non, a día das contas, por tanto, do 31 do 12, era de 30.526,34 euros a través dun préstamo formalizado de cantidade a banca por importe de 23.357 euros, e outro préstamo formalizado para cancelar unha póliza de crédito por un importe pendiente de pago a 31 de decembro tamén de 7.168,97 euros. E, por tanto, con esta débeda a final do exercicio 2019, é evidente que as datas que estamos hoxe, cando se presenten as próximas
contas, pois estamos falando xa dun nivel de endeudamento da empresa moi baixo. No que ten que ver tamén co personal non existiu variación, tal como se contempla nas contas estas, non existiu variación no que tiña que ver co personal, e son as oscilacións que hai, son as producidas sempre pola temporada de verán, polos reforzos que se poden facer tanto na recepción, que se fai o reforzo dunha persona, na limpieza que se fai por semanas, en algúns casos por quincenas, cando hai algún grupo a maiores e que se fan tamén esos reforzos de limpeza, e no que ten que ver tamén con cafetería, con unha persona que se contrata sempre de reforzo para a cafetería, no resto non. E que sí que o de salientar ao noso modo de ver a importancia que ten no que é a dinamización económica da Allariz, que este é un equipamento destas características en funcionamento en Allariz, no que ten que ver, sobre todo, decía, con esa actividade turística que Allariz ten e que Reature S.A. contribuye en boa parte e en boa medida a esa movilización de persoas fruto da súa actividade no camping e na hípica e que repercute no resto da actividade económica de Allariz. Por tanto, anuncio xa que o noso voto vai a ser favorable para estas contas que se presentan de Reature do exercicio 2019. Por parte do Grupo Popular. Por parte del Grupo Popular, nada, señalar que yo, en mi espíritu emprendedor, yo estoy a favor de que todas las empresas ganen dinero. Entonces, en ese sentido no hay ningún problema. Lo que sí me choca un poco que tenemos un movilizado material muy alto, estamos a un garaje de ser un fondo buitre y me choca con la con la idea idealista que tenemos de ser tan progresistas. Aparte de eso, no voy a comentar nada más porque de hecho en esas cosas sí que se estudian en otras reuniones. Por parte do Grupo Socialista? Nada, simplemente adelantar que, como ven sendo habitual, no tocando a conta por parte deste grupo municipal, a nosa posición será abstención. Pois sometemos todos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Apróbase cos votos a favor. Non digo grupo municipal do BNG, porque supongo que son individuales, creo que non? Pero, dos concelleiros do Grupo Municipal do BNG, cos votos en contra dos concelleiros presentes do Partido Popular e ca abstención do Partido Socialista. Punto número 4, Medioambiental Allaricana, SL, aprobación, si procede, tamén da conta anual do exercicio 2019. Medioambiental Allaricana presenta unha conta sin actividade, igual que en exercicios anteriores, e, por lo tanto, non hai ninguna actividade destacable, porque efectivamente sí que é unha presentación de contas sin actividade, por lo tanto, non hai máis explicación para isto, salvo que temos pendiente, en todo caso, a liquidación desta empresa para que non seguir presentando contas así sin actividade, pero non existiu neste exercicio tampouco actividade. Por parte do Partido Popular. Pues eso, reiterar que vamos años diciendo lo mismo y yo creo que ya va siendo hora de liquidar esa sociedad. Por parte do Partido Socialista. Sometemos entonces a votación. Votos a favor da conta de Medial, Medioambiental Allaricana. Votos en contra. Abstencións. Apróbase os votos a favor do Grupo Municipal do BNG, os votos en contra do Partido Popular e a abstención do Partido Socialista. Dos concelleiros? Sí. Despois na redacción da acta xa aparecerá explicitado. No punto número 5 temos a conta xeral, non xa constituídos outra vez en pleno municipal. No punto 5 temos a conta xeral do 2019, aprobación definitiva. É importante salientar o inicio da breve exposición que vou a realizar que presentamos esta conta xeral que cumple todos os trámites, tanto en tempo como en forma. É importante salientar esta circunstancia porque a hora de cualquier xestión, financiación e demais é necesario e importante que todos os concellos teñamos cumprido cas nosas obrigas e, por tanto, que teñamos que presentar en tempo e forma as nosas contas e, por tanto, nos estamos orgullosos de que en todos os anos e en todos os exercicios se veña producindo tanto a aprobación da conta xeral como a aprobación tamén dos propios orzamentos sempre en tempo e informe, e, por tanto, estemos preparando de exercicios abertos e pechados en tempo e forma.
e que ademais se teñan feito con un nivel de execución ou con un grado de execución tan elevado como que se presenta. Estamos falando de que nós teñamos unhas previsións iniciales de 6.207.000 que se convertiron en definitivas en 6.425.000, o que tiña que ver co presuposto de ingresos, e que finalmente os dereitos recoñecidos netos foron de 5.682.844 euros, e onde hai unha variación así importante no capítulo 7, transferencias de capital, no que ten que ver coa liquidación do presuposto do orzamento de ingresos. No que ten que ver co orzamento de gastos, tamén hai unha variación en varios dos capítulos, e estamos aí falando de que esa variación supuxo que teñamos un crédito presupuestario definitivo de 6.425.426 euros e unhas obligacións recoñecidas netos de 5.291.587,61 euros. Isto dá como resultado un resultado presupuestario do exercicio de 392.509,15 e, polo tanto, que teñamos que podamos presentar este resultado presupuestario con este remanente positivo de tesourería. Como xa debatimos no pleno pasado, se non recordo mal ahora, así como temos un resultado orzamentario positivo, temos un cumprimento da regla de gasto que foi sometido xa a debate en outro pleno, que obrigou a que presentáramos efectivamente ese plan económico-financiero, tal e como se comentou tamén na comisión. Un plan económico-financiero que non afecta o exercicio 2020, que si afecta o exercicio 2021 a expensas do que poda ser aprobado polos diferentes organismos e que teñan que ver efectivamente con esa regla de gasto, e que, por tanto, será unha incógnita a efectividade ou non dese plan económico-financiero. Decir aí que ese plan económico-financiero, o único que rectificaba, como falamos no seu momento, era o capítulo 6, o capítulo de inversións, non afectaba a outros capítulos, e, por tanto, que creemos que presentamos unha conta xeral aquí con un grado de execución e con un nivel de execución elevado, e, por tanto, no que ten que ver, sobre todo, e eu creo que é o máis destacable, unhas operacións corrientes que están rayando o 90% de execución, o que ten que ver cas operacións con risco, presuposto corriente, e que, por tanto, que dá idea tamén da solvencia que pode ter o Concello cando ten un orzamento dos ingresos correntes da magnitude dos que ten o Concello de Allariz, que lle permiten manter o seu capítulo de persoal e o seu capítulo 2 para manter todos os servicios que presta, e ao mesmo tempo que ainda poda ter a posibilidade tamén de facer as inversións que se van facendo cada ano. Por lo tanto, nos vamos a dar o noso voto favorable a esta presentación, a esta conta xeral do 2019. Por parte do Partido Popular. Bueno, como medida de la marmota, yo voy a repetir más o menos lo que llevamos todos los años diciendo. La deuda en deuda a largo plazo se amortizaron 115.000 euros en el 2019. A este ritmo de amortización se tardará en cancelar 28 años. Es algo exagerado. Deuda a corto plazo son 470.000 euros que, amortizando 90.000 euros en 2019, se amortizarían a este ritmo durante 5 años. Es importante destacar que los bancos imponen la cancelación parcial anual al contratar las operaciones a corto, y por eso baja la deuda a corto plazo rápidamente. En cuanto a la cuenta de resultados, los impuestos cobrados sobre los gaditanos, vemos que los impuestos directos y impuestos de vehículos de mecánica del año 2018 fueron, del año 2018 fueron 1.896.000 euros. En el año 2019, 1.955.000 euros. Por lo cual, lo que denota esto es que aumenta la presión fiscal de los gaditanos todos los años. En la cuenta de resultados de las tasas cobradas a los salaricanos en el año 2018 fueron 638.000 euros. No sé si me oyes, ni me oigo yo. No te preocupes. Sí, sí. Y en las tasas del año 2019 fueron 953.000 euros. Fue un incremento de 325.000 euros, que es un 52% más. Por eso, esas cuentas son reales. Es verdad que ha subido tanto los ingresos de aguas, basuras y alcantarillado. O sea, lo que nosotros creemos es que lo que ha sucedido es que en el pasado la liquidación estaba mal hecha, aunque cosa que ya lo decimos en el pleno, y que las cuentas están mal calculadas.
Recordemos que nosotros advertimos de aprobar los precios del 2018. Programas presupuestarios no contabilizados. Ya dijimos que había que formar de nuevo la liquidación del 2018. Yo por eso al principio ya comenzaba con que voy a repetir muchas cosas que ya se dijeron y que ya están más que citadas. La partida de Espina y del fin del agua fueron 426.000 euros no contabilizados. Tampoco se contabilizaron los ingresos de abastecimiento de agua y saneamiento. En resumen, lo que había que hacer es formar de nuevo la liquidación del 2018. En total estaba mal. Las deudas pendientes de pago a proveedores. Aquí tenemos un pequeño gran problema, y es que hay sin pagar 108.000 euros. Se debe el 69% de los gastos que se realizaron. Eso es un pequeño gran problema porque efectivamente esta gente son familias, son empresas que dependen de cobrar sus trabajos y sus ventas. Y todo va en cadena, todos estamos conectados, y si una eslabón falla, después va lo siguiente. Volvemos a hablar del tema de la luz. Tenemos alumbrados de energía eléctrica en el Concello en el ejercicio 2019, en total gastos fueron 331.000 euros. Pagos del ejercicio 2018, 95.000. Se quedaron sin pagar 236.000 euros, es el 71%. Aparte de eso, volvemos a reiterar el hecho de que debemos de ser el único concello que no ha pasado todavía la luz a ley, cosa que se podría hacer, ahorramos un montonazo de dinero y además hasta es psicológico, o sea, mataremos los pagos de los días. Fiestas, fiestas del ejercicio 2019, total gasto fiestas, 73.000 euros. Pago del ejercicio 2018, 26.000. Dejaron sin pagar 47.000 euros, se debe el 65%. Luego tenemos aquí, bueno, más números, todos que no pagan. Voy a terminar rápidamente recordando lo que lo decía por el señor secretario en su preceptivo informe para la aprobación de la liquidación del 2018. Es: la normativa de aplicación es la contenida en la Ley 3/2004 de 29 de diciembre, por la que se establecen medidas de lucha contra la morosidad en las operaciones comerciales. Pues bien, en el caso del Concello de Adif, el plazo medio de proveedores, plazo de pago medio de proveedores que resulta de la liquidación del ejercicio 2018 es de 120,82 días. Conviene recordar que en la liquidación del ejercicio 2017 era en aquella época 78,60. En los dos casos se excede claramente el plazo que son 30 días, establecido por la Ley 3/2004, pero la diferencia entre las dos liquidaciones vemos que hay un salto cualitativo que hay que tomar en consideración porque esto evidencia que vamos a peor. Casi 5 meses de media tarda un proveedor en cobrar sus facturas generales, y esto es demasiado tiempo para una empresa que generalmente son pequeñas y medianas empresas. En resumen, entre esto y lo que ya todos sabemos de la todo decimos, nosotros estamos organizados. ¿El Partido Socialista? Bueno, pues sometemos entonces a votación a aprobación la cuenta xeral do 2019. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Pues apróbase cos votos a favor do Grupo Municipal do BNG, os votos en contra do Grupo Municipal do Partido Popular e coa abstención do Grupo Socialista. Punto número 6, moción do BNG sobre a injusta asunción de competencias da Xunta de Galicia por parte dos concellos galegos e as consecuencias sobre os mesmos do protocolo COVID-19 nos centros de ensino para o curso escolar 2021. Ten a palabra o portavoz intendente alcalde, Bernardo Gaeta. Sí, boa tarde a todos e todas. Esta moción, efectivamente, fala da injusta asunción de competencias que a Xunta de Galicia nos impón os concellos como consecuencia dos protocolos COVID-19 que ni siquiera son consensuados cos concellos neste caso, non? Por un lado, en primeiro lugar, indicamos que creemos que a Administración Autonómica debería de sentarse a falar tanto cos sindicatos de ensino como coas AMPAs como cos concellos para reformular o protocolo de adaptación no contexto do COVID-19, xa que esta proposta foi unilateralmente aprobada pola Consellería de Educación sin contar con todas estas elementos de acción.
De feito, de algún xeito, o señor Feijóo reconoceu que a cousa non se estaba facendo ben cando dimitiu a súa conselleira de Educación, como ben é sabido, en plena pandemia e comezo de curso, o cual, dende logo, non se pode calificar máis que nunha reprimenda gorda, entendendo que eso era un fracaso absoluto o que nos estaban abocando. A maiores disto, e é sobre que abunda esta moción, dende o punto de vista municipal, debemos ter en conta varios aspectos. Tal e como ben recollido na Lei 27/2013 do 27 de decembro de racionalización e sustentabilidade da administración local, os concellos non teñen competencias en educación e en sanidade, xa que estas son exclusivas da Xunta de Galiza. Malia isto, na disposición adicional cuarta da Lei 5/2014 de 27 de maio de medidas urxentes derivadas da entrada en vigor da Lei 27/2013, que antes mencionei, establecese que as competencias en materia de educación, saúde e servicios sociais que ten que asumir a Xunta de Galiza en aplicación desta normativa, seguirán sendo prestadas temporalmente polos concellos mentras non se estableza un marco normativo para a súa transferencia á Xunta. Estamos falando de 2014, estamos en 2020, e a Xunta, que xa sabemos todos que suele ser moi dirixente, neste caso parece ser que se lle esqueceu no aleiro esta modificación normativa. En materia de educación, as prestacións que a entrada en vigor da lei prestan aos concellos limítanse ao mantemento e limpeza ordinaria dos centros educativos de primaria. Estas disposicións contraveñen claramente o pacto local asinado no ano 2006, e polo cal a Xunta de Galiza dispuso de 14 anos para cumprir a súa obrigada extinción da limpeza, os custos enerxéticos, os de auga, os servicios de conserxería, tanto dos centros sanitarios, en outros concellos, no caso da lei, como dos educativos, así como de conservatorios de música e incluso de escolas infantis. Sin esquecernos de que do que hoxe se faise cada mes urxente e injusto o incremento vía protocolo de limpeza e desinfección dos centros educativos de infantil e primaria motivada polo COVID-19. A Xunta maniféstanos que é a súa intención que os concellos sigamos a exercer esta competencia que non nos é propia sin tomar para nada ninguna contraprestación económica. Isto, como indicaba anteriormente, contradí o pacto local, xa que nel indicaba especificamente, xa no 2006, decía o pacto Xunta de Galiza e FEGAM, a federación que representa a todos os concellos galegos, textualmente, a Comunidade Autónoma de Galicia comprométese a compensar financieramente as administracións locais galegas ante a aprobación de normas por parte da Comunidade Autónoma Galega que supoña un incremento de gastos para os concellos. É tal cual o que está pasando nestes momentos. A Xunta de Galicia tomou unha serie de iniciativas motivadas polo COVID, eso ninguén o discute, que afectan singularmente aos fluxos económicos dos concellos, xa que nos obligan a contratar máis persoal e facer un maior gasto tanto en limpeza como en desinfección. Sin embargo, no Consello de Ministros da 16 de xuño de 2020 aprobouse un decreto por que se transferían ás comunidades autónomas 2.000 millóns de euros dos fondos COVID para adaptar e cubrir as necesidades de educación como consecuencia da pandemia. Parte destes fondos, lóxicamente, corresponden á Xunta de Galiza para financiar o incremento de custos derivados das medidas de adaptación ao contexto COVID-19, pero sei que a Xunta se esqueceu novamente dos concellos. No protocolo regulanse as mesmas condicións nas que se deben prestar actividades extraescolares, o plan madruga, a aula de espera e os comedores escolares que en moitos casos xestionan asociacións de pais e nais e que manifestan a súa vontade de seguir con estes servizos, imprescindibles para facilitar a conciliación familiar e laboral, sempre cando, por parte da Xunta, se garanta a súa universalidade e o financiamento do seu recurso. Asimismo, a Xunta, como administración competente en materia de educación e sanidade, debe ser a que asuma a responsabilidade destas actividades e non as delegue nas AMPAs ou nos concellos. É por isto que o BNG propón ao Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. Exixir á Xunta de Galiza a elaboración e financiamento do Plan Extraordinario de Limpeza e Mantemento dos colexios deste concello, derivado da COVID-19, asumindo a totalidade do seu recurso. Punto segundo, apoiar a reivindicación das asociacións de nais e pais de alumnado dos concellos que xestionan os servicios de conciliación, habindo con urxencia por parte da Xunta de Galiza un diálogo para resolver os problemas que impedirían o correcto desenvolvemento das aulas de espera ou conciliación, dos comedores e das actividades extraescolares no curso 2020 e 2021,
porque está moi ben que a Xunta nos diga como temos que facer, pero que non poña nada da súa parte. Terceiro, emplazar a Xunta de Galiza a abrir un proceso de diálogo urxente que logo de 14 anos permita cumplir os compromisos acadados no Pacto Local de 2006, insisto, 2006, liberando fondos dos concellos para as competencias propias que estos teñen, máis en tempos tan complexos como os que estamos a sufrir debido á pandemia do Covid-19, no canto de comprometer os nacións que son indudablemente competencia da Xunta nos eidos sanitario, social e educacional. Dar traslado do presente acordo a Xunta de Galiza, a FEGAM e a AMPA que ten implantación nesta localidade. Evidentemente, o Concello de Allariz asumiu, como non podía ser de outro xeito, a súa conta os protocolos para poder iniciar o curso, pero parece de xustiza que unha vez isto se asumiu de partida, porque non podíamos deixar os rapaces nin as familias fora de xogo, que sí que sexa a Xunta a que asuma as súas competencias e responsabilidades e poña a parte económica que lle corresponde, xa non só para esta ampliación agora mesmo puntual polo Covid-19, sino cumplir un compromiso que ten acabado desde 2006, que 14 anos despois non é sincero. Partido Popular. Sí, yo tengo preparada pues, una respuesta que podría valer incluso para la siguiente moción. A lo mejor estoy pidiendo un poquito tarde, pero si quieren exponer la siguiente, que es muy parecida, y contesto de las dos a la vez. No, yo creo que... Mejor individualmente. Sí, vale, individualmente, porque bueno, efectivamente hay cuestiones que coinciden, pero hay otras que no, y va a haber una defensa y si no deberíamos cartelar un poco toda esa... Era precisamente para no repetirlo. Bueno, en Galicia se empezó a trabajar en la elaboración de un protocolo en el mes de julio. Fuimos las primeras comunidades autónomas que hicimos. No solo en el protocolo de educación, también en otras cosas, pero ahora vamos a hablar de educación. Y desde luego, mucho antes de que la ministra de Educación se dignara a pensar en el curso. Al mismo tiempo, los equipos directivos comenzaron a trabajar en la adaptación de los centros educativos a la nueva situación, en la que hay que extremar las medidas higiénicas y sanitarias. Desde el principio, este protocolo fue elaborado escuchando las aportaciones de la comunidad educativa. Es un documento adaptable y tal como es esta situación y su flexibilidad, permite las adaptaciones que sean necesarias según las circunstancias que van a suceder. En cuanto a la señora ministra tuvo a bien reunirse con el ministro de Sanidad y con las comunidades autónomas, es decir, el día 27 de agosto, se pactó un documento con indicaciones y medidas marco para todas las comunidades. El día 31 de agosto, Galicia tenía su protocolo aprobado, siendo la primera comunidad en hacerlo. Los principios del protocolo, entendidos por las autoridades sanitarias y los especialistas, que en Galicia sí que hay comité de expertos con nombre y apellidos, son apuesta decidida de volver a los censos, porque lo dice la OMS, porque lo dice la UNESCO, y en España no han acordado todas las autoridades políticas, centrales y autonómicas. Hay que ser conscientes de la posibilidad, ahora certeza, de que pueden surgir casos que obliguen a tomar medidas. Se debe optar por la adaptabilidad y flexibilidad a la hora de tomar decisiones organizativas y sanitarias, y así se está haciendo, se está haciendo. Lo que es también necesario es que exista coordinación entre comunidades autónomas y el Ministerio de Sanidad, pero como ni siquiera el ministro Illa, tal como él mismo ha dicho, se ha reunido con su comité de expertos y tampoco sabe si de hecho Simón Simón, pues no esperamos una cosa de eso. También es necesario, aunque esto es algo obvio, la generalización de las medidas de higiene y medidas sanitarias. Esto es un punto de partida, y se podrán tomar otras medidas como la enseñanza semipresencial rotatoria y la instalación de mamparas o lo que haga falta. En cuanto a la limpieza de los centros, las recomendaciones sanitarias en cuanto a la limpieza de los centros vienen determinadas por los Ministerios de Sanidad y Educación. El protocolo de la Xunta es una transcripción de estas recomendaciones, si no les gustan tienen que ir a protestar a Madrid. La Consellería de Educación asumirá el refuerzo de la limpieza más estricta en los centros de su titularidad, que son los centros de secundaria, que son aproximadamente la mitad de los centros educativos de Galicia. Los centros que son titularidad de los ayuntamientos son responsabilidad de estos últimos. Y tal como establece la normativa, serán las administraciones locales las que asuman sus responsabilidades. En cuanto a la logística, se está dispuesto a estudiar el uso de espacios alternativos en caso de necesidad, a pesar de que precisamente hay que evitar los desdobles y los traslados para cumplir con los parámetros mínimos de seguridad y higiene. El 9 de septiembre, día después de que se pactara el documento marco con los Ministerios de Educación y Sanidad, la Consellería de Cultura convocó al Consejo Escolar de Galicia, donde todos los agentes participativos impusieron sugerencias y se llegó al compromiso de incrementar de forma sustancial
las cuantías de las ayudas que se sostienen de madres y padres que gestionan comedores escolares. De forma que todos los gastos que sean derivados de estas medidas extraordinarias no repercutan en el coste que a los padres les cuesta tener a sus hijos en el comedor. Además, Galicia ha aprobado un protocolo específico para comedores escolares que amplíe y mejore el recogido en el protocolo general, dando respuesta a las necesidades transmitidas por las AMPAs. Si hay reuniones con las AMPAs, vamos a ver, lo sé porque yo todavía conservo amistades en las federaciones de AMPAs y en las AMPAs, entonces sé que están reunidos. Entonces, eso no es verdad. O sea, hay reuniones continuamente para saber lo que hay que hacer en esos momentos en los que hay que actuar según ocurren las circunstancias, lo más rápido posible y sin tener ninguna experiencia previa. O sea, hay que coger y aceptar a la primera. Y para eso, las reuniones son en Galicia con todos los organismos que dependen y que colaboran con la educación. Padres, a través de las AMPAs y de las federaciones, los profesores y todos los demás organismos. Entonces, estamos haciendo todo lo que se debe hacer y de momento está resultando, porque en Galicia, desde luego, o sea, es la comunidad autónoma que ni siquiera tenemos en las televisiones y para decir que estamos bien. Con ese calendario de momento. Por parte do Partido Socialista. Boas tardes a todas e a todos. Efectivamente, compartimos o contido da moción presentada polo Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego. Entendemos que a voltas aulas non foi preparada pola Xunta, que é a que ten a competencia exclusiva, cousa que se olvida moi a miúdo. Ademais, tal e como comentaba o compañeiro tenente alcalde Bernardo, o cese produciuse, algo se faría mal, cando fai escasos días se produciu o cese da Consellería máis da equipa desa Consellería. O protocolo que chegou fai escasos días tamén é unha imposición unilateral, se consenso xa non co resto de forzas políticas, que tamén, senón o consenso dos profesionais do sistema educativo. Estamos no presente asunción por parte dos concellos de competencias impropias e a asunción de responsabilidades por parte das AMPAs, o que amosa un fracaso absoluto da administración autonómica. Por lo tanto, o noso voto vai ser favorable, o meu voto vai ser favorable. Hai unha cuestión que creo que parecemos eu creo que non resaltaron suficiente, sobre todo a vista da contestación que se deu por parte, neste caso, no pleno de hoxe, da compañeira do Partido Popular, e que parece non recoñecer que é o goberno autonómico que ten as competencias en materia de educación e que, por tanto, cada vez que se presenta alguna queixa, unha reclamación, unha aportación, unha petición, é dicir, cualquiera, sobre o ámbito educativo, olvidámonos de que as competencias son da administración autonómica e, por tanto, independentemente ou non da postura que teña o goberno central, de que a ministra convoque unha reunión ou non, de que se convoque un gabinete ou non, de que se convoque 50 comisións de expertos ou non, o goberno autonómico terá que facer o seu traballo. E, por tanto, se ten que facer o seu traballo, que non pode contestarnos dicindo que si a ministra non sabíamos onde estaba ou non convocou as comunidades autónomas para nada, porque tanto como recoñecer que non temos goberno en Galicia, que non temos goberno autonómico e, por lo tanto, que o que estamos é a expensas do que decidan en Madrid. Se Madrid deciden algo, ainda sendo competencia exclusiva nosa, pois ben, e se non deciden nada, pois non hai ninguna actuación aquí ao respecto. Pero hai unha cuestión importante que se está pasando por alto e que non se fixo ninguna mención a ese respecto, e é que o Concello de Allariz, nin o portavoz do Grupo Municipal, non nos inventamos que existe un pacto local asinado entre a FEGAM e a Xunta de Galiza no 2006. Non é un pacto que se obrigara a Xunta de Galicia a firmar a punta de pistola. É un pacto que se chegou despois de pôr encima da mesa cuáles eran as competencias autonómicas, cuáles eran as competencias municipales e que despois a vista da diferente normativas e legislacións que foi aprobándose con posterioridade a esa data de 2006 parece máis evidente aínda que efectivamente o pacto local debería terse acelerado, non? E, por tanto, todos os acordos que hai en ese pacto local en todos estes anos parece que tamén pudo haber tempo para que se puderan desenvolver. E esa é a cuestión fundamental que traemos en esta moción, que hai un pacto local que
que non se está cumplindo e que se ese pacto local se cumplira no seu momento, ahora mesmo non estaríamos aquí e non estaríamos falando deso, porque todos esos protocolos estaríamos aplicando directamente a Xunta de Galicia, porque efectivamente a súa competencia e xa sería un traballo que estarían desenvolvendo estes centros educativos. Se estamos falando desto aquí é porque nós, desde o 2006, seguimos efectuando os traballos de mantemento, da asunción dos gastos de iluminación, que por un exemplo son 20.000 euros ao ano, só o coste eléctrico, que ten educación infantil e primaria en Allariz, por un exemplo, ou ter un bedel, ou ter 7 personas, como temos ahora, como que incrementar a plantilla 7 personas ahora, por exemplo, no personal de limpeza, e, por lo tanto, nos estamos falando de máis de 150.000 euros de orzamento que o Concello ten que destinar a unha competencia que é impropia, así de sencillo, unha competencia que é impropia. E esos máis de 150.000 euros estaríamos destinando a competencias que son propias. E, por tanto, esa é a cuestión fundamental que tenemos aquí, que se cumpla o pacto local, que é, bueno, pues, lo que na súa contestación non escoitamos nada a ese respecto e, en realidad, e en concreto, o que nos pedimos, o cumprimento do pacto local. Por parte do Partido Popular, non sei se hai alguna... Sí, yo sé que las competencias son de la educación, son de la comunidad autónoma, pero la ministra de Educación tiene algo que decir, porque si no, ¿para qué queremos un ministro de Educación? Yo voto por quitarlo. Yo le con amigos, si me hacen caso... Bueno, y si presenta moción, no seguramente tamén. Vale, entonces mira, eso es un punto. Pues nada más. Por parte do Partido Socialista, alguna cuestión? Vale, pues sometemos a votación. Votos a favor da moción presentada polo BNG? Votos en contra? Pues apróbase cos votos a favor do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista e cos votos en contra do Grupo Municipal do Partido Popular. Punto número 7, moción do PP sobre a intervención integral no casco histórico de Allariz. Bueno, falando de datas, un 9 de maio de 1995, xa fai 25 anos, non 14, aprobouse definitivamente o Plan Especial de Protección e Reforma Interior do Casco Histórico de Allariz, que abarca unha superficie de 28,9 hectáreas, e un ano despois, en 1996, é dicir, fai 24 anos, declarouse a área de rehabilitación do centro histórico en a que se sitúan 690 vivendas obxecto de rehabilitación. Ao casco histórico de Allariz tamén afecta a área de rehabilitación integral dos Camiños de Santiago, da que forma parte por pasar un dos ramales do Camiño da Prata polo casco histórico. Mediante convenios asinados co Ministerio de Fomento e co Consellería de Política Territorial a través do Instituto Galego de Vivenda Solo, leváronse a cabo diversas actuacións de rehabilitación que afectaron a rehabilitación integral de vivendas, a rehabilitación de fachadas e a actuacións en rúas e espazos comuns. Este labor rehabilitador completouse coa rehabilitación de baixos comerciais que se destinaban basicamente ao LEDs. E hasta aquí chegamos. A partir dese momento, o número de rehabilitacións reduciuse drásticamente, en boa parte porque desde o Concello non se fai o labor de divulgación das axudas das que disponemos todos os anos, e aí sí disponemos de axudas. É moito o camiño que nos queda por percorrer. Non é suficiente o que se fixo nos anos 90 a principios do presente século. É preciso seguir promocionando a rehabilitación de vivendas no casco histórico. Iso é algo permanente. Non é algo que se fai un momento e que queda aí e que queda para sempre. Non, é algo permanente a conservación, rehabilitación do casco histórico. Unha medida fundamental é a divulgación das axudas e subvencións que se poden solicitar no ámbito dos áreas que lle afectan eses dous áreas. De feito, un dos motivos para a creación da Oficina Municipal de Rehabilitación, explicitado no Plan Especial do Casco Histórico, era a xestión das axudas á rehabilitación das diferentes administracións. De feito, era un dos obxectivos fundamentais. Estas axudas prácticamente desapareceron nos 4 últimos anos, e hai axudas. Un segundo punto, no punto 2.2 da memoria do Plan Especial do Casco Histórico, sinálase como un dos obxectivos do plan o de acometer progresivamente o soterrado dos servizos eléctricos e telefónicos ao tempo que se ditan normas provisorias para os tendidos aéreos,
especialmente no seu descorrer polas fachadas da edificación. Isto está recollido no plan especial no ano 1995. Fai 25 anos. Facer isto depende de nós, non depende de ninguna outra administración, depende da administración local de Allariz. No punto 2.5 do plan especial establecese o seguinte criterio. O que ten que ver coas redes eléctricas e semellantes, propónse, xa o dixemos, a supresión progresiva de todo o cableado aéreo e a sustitución dos elementos luminosos anteriores do sistema de alumbrado. Se non quedaba claro antes, repítese. Ano 1995. O 22 de febreiro de 2011, eso se fai menos tempo, publicouse o decreto 19/2011, o que se aproban as directrices da ordenación do territorio. E as directrices establecen o punto 4.6 que a implantación ou renovación de infraestructuras de telecomunicación realizarase conciliando a súa maior eficiencia no servizo e a reducción ou eliminación do seu impacto sobre os elementos de interese paisaxístico, ambiental ou patrimonial. É dicir, 25 anos despois da entrada en vigor do Plan Especial do Casco Histórico, no que repetidamente se indicaba a necesidade do soterramento das instalacións aéreas do casco e 9 anos despois de entrada en vigor das directrices da ordenación del territorio, seguimos estando igual que entonces. O cableado aéreo segue como estaba. Olvidámonos totalmente do cableado aéreo. Mentras en moitos núcleos con valores patrimoniais estáse procedendo ao soterrado das instalacións, aquí non hai ninguna previsión, ningún plan, ninguna previsión. En Ribadavia, por exemplo, se se deran conta, se lleva a noticia para uns días na prensa, van iniciar o soterramento do cableado no casco histórico e levarase a cabo en varias fases. No noso casco, nin siquiera se ordenan os tendidos aéreos que descorren por as fachadas nin os cruces dos mesmos sobre as rúas. Se digo ordenar, xa non soterrar, nin siquiera se ordenan. É un caos. Un terceiro punto da moción refírese á Praza Maior e á Praza de Abaixo, que, desde o noso punto de vista, constitúen un espazo emblemático do conxunto histórico de Allariz, que supoño que iso estarán de acordo, se que albergan un espazo urbanístico singular formado polas dúas prazas do que forma parte o edificio do Concello, a Igrexa de Santiago, que é un ben de interese cultural, e un conxunto edificatorio singular que inclúe a Casa dos Enríquez. O Grupo Municipal do Partido Popular propón unha actuación singular conxunta que marca un punto de inflexión na intervención ao casco histórico e serva de pauta para continuar coa rehabilitación do casco. Esta intervención singular afectaría a 3 puntos fundamentais. Intervención nas fachadas do conxunto edificatorio establecendo criterios de actuación especialmente na carpintería e na ferrallería. Esta é unha parte que afecta aos titulares das propiedades privadas, pero que en cuanto a presuposto o orzamento sería a parte menos valiosa. 2. Soterrado do cableado aéreo, incidindo no punto anterior do casco histórico, por lo menos ir prevendo o soterrado do cableado aéreo nas dúas prazas. E 3. Supresión de barreiras arquitectónicas tanto urbanísticas como edificatorias. A supresión de barreiras arquitectónicas afectará precisamente a conexión entre as dúas prazas. E, como é obvio, a conexión entre as dúas prazas produce en 2 puntos e son con escaleiras, os 2 puntos que hai esa conexión. É necesario que haxa como mínimo unha conexión sen escaleiras, por un punto ou por outro, pero debería haber unha conexión sen escaleiras. Tamén é necesario dotar dun acceso sen barreiras a Igrexa de Santiago. Eso é algo máis sinxelo, pero tamén debería ser fácil. En canto a supresión de barreiras arquitectónicas de carácter edificatorio, estas as anteriores eran de carácter urbanístico, as de carácter edificatorio, esta actuación debe focalizarse nos espazos privados de uso público, é dicir, non os espazos privados de uso privado, senón os que son de uso público, como está xa previsto, e sobre todo un edificio do Concello. No pleno extraordinario do 22 de marzo de 2019, a proposta do Grupo Municipal do Partido Popular de Allariz aprobouse unha moción
para a supresión de barreiras arquitectónicas no edificio do Concello, realizando o estudio técnico correspondente e implantando en 3 anos as solucións técnicas necesarias para cumplir coa legislación vigente. E aquí sí que hai que cumplir con a legislación. En aquela moción comentábanse as disposicións legais que había que o Concello non estaba cumprindo e que sigue sin cumprir. E sigue sin cumprir un edificio representativo de todos. Ano e medio despois, seguimos como estábamos. Por lo menos a nós non se nos chamou a ninguna reunión en relación con ese punto. Por todo exposto anteriormente, o Grupo Municipal do Partido Popular de Galicia de Allariz formula a seguinte proposta de acordo. 1. Que polo Concello de Allariz se tomen todas as medidas necesarias para a divulgación, xestión e tramitación das axudas e subvencións á rehabilitación das diferentes administracións no ámbito do casco histórico de Allariz. Esta é unha medida sinxela, que depende de boa vontade e de que desde a Oficina de Rehabilitación e desde o propio Concello se promocione e se divulguen as axudas que hai disponibles. 2. Que polo Concello de Allariz se proceda a elaboración dun plan de soterramento das instalacións aéreas, eléctricas e telefónicas en todo o casco histórico de Allariz, así como un plan de sustitución de luminarias existentes por outras con sistema LED e deseño acorde co casco. Para a súa execución un prazo de 3 anos e con previsión de orzamento necesario para a súa execución. Isto tamén, inda que aparentemente pode ser algo moi gostoso, se se fai un plan de soterramento, podense establecer as bases necesarias para que isto vaya adiante. O que é evidente é que se non se fai unha previsión, isto non vai ir nunca adiante. E isto é necesario facelo, antes ou despois. Por consiguiente, canto antes o fagamos, mellor. E 3, que polo Concello de Allariz se leva a cabo unha actuación singular conxunta no ámbito da Praza Maior e da Praza de Baixo que inclúa a intervención nas fachadas do conxunto edificatorio, o soterrado e cableado aéreo e a supresión de barreiras arquitectónicas, tanto urbanísticas como edificatorias, con previsión de orzamento necesario para a súa execución. O que se decía antes do plan de soterramento, se se fai un plan, pois podía empezar, como non, esta actuación, que podía afectar as 2 plazas. En canto á actuación para suprimir barreiras edificatorias, afecta fundamentalmente o Concello, xa está aprobado, fai ano e medio, esa previsión, por consiguiente non sería fácil de facer, e, por consiguiente, este plan non sería nada complicado a facer, sería relativamente sinxelo e serviría de pauta para outras actuacións en todo o resto do casco histórico. Ben, pois efectivamente, por seguir as datas, estamos ante unha moción que efectivamente é recurrente, foi presentada no 2017 e en aquel momento xa se decía eso, pois que 22 anos despois da aprobación do Plan Especial do Casco Histórico, efectivamente ahora son 2 anos máis, e 3 anos máis, 25 anos despois, o que non estamos de acordo é con ese despois, non? E eu creo que son varias cuestións as que deberíamos pôr encima da mesa aquí. Esta moción plantexa varios temas diferentes. En algúns podríamos estar de acordo, en outros, desde logo, a nosa posición é diametralmente oposta á posición que mostra en esta moción, non? No que ten que ver co temas das axudas e de subvencións que se mencionan en esta moción, eu creo que aí nos debemos ser xustos e, por tanto, debemos deixar claro aquí os servicios técnicos e co personal que traballa na oficina de urbanismo, porque non só non hai ninguna directriz por parte nosa, sino que está facendo un traballo escrupuloso no que ten que ver coa información e divulgación de todas as axudas e subvencións que salen para a rehabilitación, que están publicadas para a rehabilitación e que non só están a disposición ali, sino que se fai información personalizada a cada persona que así o require, que solicita ou que venga a facer alguna actuación e se lle ofrece esa información, se lle dá esa información e, por tanto, non hai ninguna deixadez por parte deste Concello sobre esa información desas axudas. O que sí que hai é unha decisión inmensamente mayoritaria, porque de feito non se están tramitando as subvencións dese estilo por parte dos posibles beneficiarios, porque son subvencións que non resultan atractivas para eles. Aquí temos veciños que rehabilitaron as súas propiedades despois de ter, de facer esa tramitación e de ter
por parte da Xunta de Galicia eses informes favorables e que pasados os 4 anos incluso chegaron que prescribiron esas subvencións e non recibiron nunca esa prestación, esa subvención que tiñan concedida a través dese informe favorable. Eu mesma, con Francisco García e coa parella municipal, estive no seu momento ca conselleira precisamente por este tema, porque temos aquí beneficiarios de subvencións no casco histórico que a día de hoxe siguen nesa mesma situación e que, por lo tanto, ao final o que consiguen unhas subvencións como estas que ten a Xunta de Galicia para a rehabilitación e que non produzcan ningún efecto sobre as intervencións prácticas aquí sobre a rehabilitación, porque é preciso ter ese informe favorable, realizar a actuación e despois, se non hai crédito para facer o pago desa subvención, o beneficiario queda a intervención feita pero sen o cobro da subvención. E como digo, aquí temos algún incluso que chegou a prescribir e que nunca pudo optar finalmente a que se fixera efectivo ese cobro desa subvención. Por tanto, aí temos un problema importante no que ten que ver con esas subvencións que, a non ser que a Xunta de Galicia cambie e que, por lo tanto, cada vez que se quedan fora de partida presupuestaria todas aquelas obras que a priori se contaban con esa financiación, deberían ser incluídas, en todo caso, no exercicio seguinte, antes de empezar a tramitación de novas subvencións. Porque que, senón, o que sucede, é que pasan, como ten pasado, a veciños aquí en Allariz. E iso, como decía, é fruto de que non son subvencións atractivas e non de que non se faga unha divulgación e unha información. É verdad que non ten esa información e cando nos preguntan tamén temos obriga a decir que non está garantido que efectivamente se pode acceder a ese cobro, porque esa é a realidade despois que temos, e cada un decida e que non sexamos nós, como nos pasou en algún caso, que estamos facendo agora, de xestores desas subvencións, as que nos reclamen porque non cobraron unha subvención que desde logo non é o Concello o que ten que adxudicala ou non. Por lo tanto, eso é a experiencia práctica, por desgracia, que nos temos e que nos gustaría desde logo que non fora así, porque sí que estamos de acordo en algo que comentaba agora o concelleiro do Partido Popular, e que, efectivamente, a rehabilitación é un traballo permanente. Que non se fai unha rehabilitación, neste caso, en un casco histórico, e queda, para séculos, non? Efectivamente, estamos falando de intervencións que sempre necesitan, de axustes, de retoques, ou de cambios, como en cualquier vivenda, ou en cualquier propiedade, e, por tanto, sería algo que sempre houbera a opción de poder optar a ter unha financiación, en este caso para o casco histórico, con estas subvencións. Pero, o problema fundamental que temos, e nos gustaría, desde logo, que non fora así, que son unhas subvencións que non resultan atractivas. Da mesma maneira tamén, e este Concello ten tido varios convenios de rehabilitación, moitos convenios de rehabilitación, tamén é verdad que desde o primeiro convenio que se firmara no ano 97 ata hoxe, é verdad que tampouco para o Concello resulta fácil asinar un convenio para a rehabilitación, porque incluye ahora cumplir unhos criterios que son dificilmente cumplibles, sobre todo un casco histórico como o noso, que ten un nivel de rehabilitación xa, de execución dos traballos de rehabilitación tremendamente elevado, e, por tanto, é moi difícil tamén para o Concello poder cumplir esos requisitos, nos que se nos solicita un número de vivenda, intervención exacta, orzamento de esa vivenda, para facer algo que non sabemos se efectivamente se vai a producir ou non nas vivendas que pode quedar pendientes de rehabilitación, e, por tanto, que non entrarían tamén esas posibles actuacións que pode haber de renovación de carpinterías ou outras, porque previamente teríamos que ter xa claro cual é a actuación que se vai a producir para incluíla no convenio. E claro, nos adivinos tampouco somos, ainda que procuramos ter así un control importante de todas as persoas que teñen algún interés de executar algunha obra no entorno do casco histórico. Isto é o que ten que ver coa parte da moción na que se fala de subvención, e, por lo tanto, de divulgar as subvencións que hai. O que fala son de eliminación de barreras arquitectónicas. Aí, efectivamente, hai algúns casos nos que se ten procedido algunhas intervencións moi leves en estos anos atrás, como comentaba o concelleiro, no que ten que ver con eliminación de barreras arquitectónicas. Tamén é verdad que estamos falando dun casco histórico que algunhas veces as eliminación desas barreras arquitectónicas non só son complexas, sino que a nivel patrimonial tamén son, en algúns casos,
tamén difíciles de executar e estéticamente tamén, bueno, pues discutibles, non? E que, por lo tanto, bueno, no que se nos plantexa neste caso aquí, que é a Praza da Baixa, na que se nos, bueno, pues, a vista da intervención e da moción, se nos fai mención a que non existe, bueno, pues, comunicación entre as dúas. Hombre, nós aí sí que temos que recordar que a Praza da Baixa ten unha entrada por San Lourenço, por Alexandre Gómez e por Arnoa do Pozo. É dicir, que a única comunicación que ten a Praza da Baixa non é desde a Praza da Arriba, ten outras 3 entradas posibles que sí que non teñen escaleiras, efectivamente, e que, por lo tanto, bueno, pues é unha plaza que sí que, bueno, é accesible, non? E que, por lo tanto, bueno, pues ese problema da accesibilidade da Praza da Baixo a nos parece que non é o máis urxente, non? E despois hai unha cuestión que a que está, bueno, de fondo de todo isto, que ten que ver co soterrado de cables, que nós aí temos que decir que, igual que decíamos no 2017, o problema fundamental que nós temos con esta moción é que non estamos de acordo no fondo, non? Non estamos de acordo no fondo. Nos no ano 2017 non só negábamos a maior e que todo seguía igual 22 anos despois, agora 25 anos despois, sino que incluso o que decíamos é que había unha memoria feita pola Oficina de Urbanismo exclusivamente, que tiña que ver exclusivamente co cableado do casco histórico, cas intervencións en cableado do casco histórico, e que esa memoria quedaba a disposición dos grupos en secretaría para consultalas. Eu moito me temo que efectivamente non se fixo esa consulta, porque en esa memoria que había aí falase desas intervencións, e por decir así rapidamente, no que ten que ver coa eliminación de cableado de distinto tipo, pois o tendido tipo de receta sobre Palomilla nas rúas Arroyo, Ferreiría, Suárez, Santo Estevo, Hospital, San Lázaro, Vilanova, Alameda, Barreira, Couto, Eiró, Sur, Lobariñas, Emilia Pardo Bazán, Arnado, Entre Cercas e Rúa do Malvino. Eliminación de cableado espido sobre Palomilla en distintas rúas como San Lourenço e Hospital. Eliminación de postes con cableado, poste metálico na Barreira, Rúa Hospital e Santo Estevo. Postes de formigón en Rúa Hospital, Alameda, San Isidro, Vilanova e San Viento. Postes de madeira en Rúa do Cárcel, Hospital, Entre Cercas e Eiró. Eliminación de centros de transformación CT, quizá o máis visible era na Praza dos Grancos. Instalación de algún novo, como pode ser no Porto Vello, que exixiu unha inversión costosísima, con topo, para comunicar co casco histórico e, por tanto, al ter unha potencia no casco histórico importante, con unha obra costosa e moi importante, que foi sufragada por parte do Concello e de Unión Fenosa nese momento. Intervención en rúas con soterramento de cable na Rúa Quinteriña, Vilanova, Praza dos Brancos, Santo Estevo, Arnado. Intervención en fachadas e monumentos varios, tal como se detalla aquí, na diversa reportaxe fotográfico. Creo que para estes casos, bueno, pues, máis vale unha imagen que 1000 palabras, e, por tanto, bueno, sí que agradecería ao secretario que pasara esa memoria aí para que poda verse ese reportaxe fotográfico de antes e despois dunhas actuacións e dun casco histórico que estaba nas condicións nas que estaba ese casco histórico, e que nas rúas que hoxe conocemos, os que están libres de tendidos aéreos, de palomillas, postes de formigón, de madeira, metálicos e demais, e que sí que estaban en aquel momento. En ese momento tamén, eu creo que é importante salientar a hora de ver, todas as persoas que podemos ver, cruces de cables que ainda se conservan no casco histórico, e que sería bo, bueno, pues que tamén esos cruces foran eliminados, igual que foron eliminados outros. É importante tamén que toda esta corporación coñeza que cando se fixo ese cruce de cables, por favor, se pasas a miña copia tamén para que... que cando se fixo esa eliminación tamén, o que se procedeu foi a parar non só con Unión Fenosa, sino con Telefónica tamén. Telefónica negouse, a pesar de ofrecerlle, facer ese levantamento, facer a obra civil, facer esa intervención por parte do Concello dentro dos plans de rehabilitación que se fixeron en aquel momento. Telefónica negouse a facer ese soterramento de cableado. Por tanto, a maioría do cable que cruza ahora diferentes rúas que se conservan e tal é de cableado de Telefónica e non cableado, en este caso, da antiga Unión Fenosa, na hoxe, que sí que tuvemos unha relación excelente que permitiu que se executaran moitas desas obras. No caso de Telefónica, non foi así, e non só non foi así naquele momento, sino que Telefónica sigue sendo tremendamente reacia. As últimas conversacións que nos tivemos con Telefónica para estas actuacións o supeditan todo o despregue de fibra óptica e ver como quedan os cascos históricos, ese despregue. Nos aí tamén estamos esperando, e así o comunicamos tamén a Xunta de Galicia, finalmente ver
si hai un plan de unha intervención para todos os cascos históricos, por tanto un proxecto de intervención para os cascos históricos, no que ten que ver con ese despregue de fibra, no que nós mandamos un escrito xa dicindo que estábamos interesados en participar en esa redacción dese proxecto para o despregue de fibra e que, por tanto, aí seguimos a espera de que se nos comunique día e hora para unha reunión que se nos anunciaba para este respecto, que supoño tamén que tamén irá demorada por toda esta situación que temos ahora mismo, que posiblemente iso que faga que non se convocara tampouco ninguna reunión máis sobre esa cuestión. E no que ten que ver co resto das actuacións, en este caso, no que sería o cableado en fachadas, nós aí temos participado en múltiples foros, congresos, no que se nos ten convidado precisamente por estas actuacións que se teñen realizado dentro do casco histórico, e nós somos da idea, eu creo que maioritariamente compartida agora mesmo, de que boa parte das actuacións que se fagan e que teñen que ver co soterrado de cables ten que ser moi similares ás que este Concello xa ten realizado no casco histórico, e que esos cableados que quedan en fachada, quizá agora a tendencia e na que nós estamos de acordo desde bastante antes, e de feito así o comentábamos tamén no 2017, é que nós somos máis partidarios de mimetizar ese cableado en fachada e non de facer un soterrado que implicaría o levantamento do casco histórico. Estamos falando dunha inversión millonaria, de feito, ni siquiera cascos históricos, como pode ser Salamanca ou Santiago de Compostela, teñen acometido algunhas desas actuacións, e que implicaría, ademais, un cableado igual por fachada a través de tubo, con unha caixa de distribución en fachada para cada casa. Unha vez que sale o soterrado, que habría que sumarlle tamén a caixa de distribución tamén da fibra óptica co despregue despois cando se faga. E, por tanto, que non deixaría tampouco as fachadas libres de todo o cableado, sino que se sería tamén que, lóxicamente, unha vez que se soterra todo o que ahora mismo vai por fachada, que haxa unha conexión a cada unha das viviendas. E, por tanto, nos pensamos que a desproporción no que ten que ver coa inversión e o resultado estético máis que dubidoso no que ten que ver con esa instalación non aconsella unha inversión tan desproporcionada como a que se pretende aquí. Eso non quita, como decía, que sí que estamos de acordo en algunhas actuacións puntuais que nos creemos que hai que facer e seguir eliminando algún desos cruces que xa, no caso de que Telefónica accedera, quedou incluso algún tubo para que se puderan ir facendo tamén esos cruces. Pero que, desde logo, o que sí que non podemos estar de acordo é que a situación que temos agora, a vista só do reportaxe fotográfico, que eu creo que é moi elocuente en ese informe da Oficina de Rehabilitación, de que a situación que temos agora sexa a mesma situación que tiñamos hai 25 anos, porque hai 25 anos veíamos como estaba ya dicho de palomillas, de cables, de postes, de todo tipo, non? Por tanto, a situación nós sí que creemos que é moi diferente. Por eso, nos tal e como está plantexada esta moción, nos resulta difícil poder votar a favor, porque estamos en alguna cousa que se podemos estar de acordo, como o tema das luminarias LED, no que nós fixemos os proxectos para conseguir financiación para facelo. Vostedes saben, toda esta corporación coñece, porque están nos orzamentos do 2020, que temos 3 proxectos aprobados, ningún deles é para o casco histórico, que temos outros 3 proxectos aprobados que están en tramitación agora mesmo, e que temos que aprobar agora tamén as bases, o prego de bases, porque xa temos todo o resto rematado e estaríamos en disposición xa de publicar ese prego de bases de forma rápida, e, por tanto, aí toda a financiación que podamos ir conseguindo para aumentar a implantación das luminarias LED, sí, pero tamén é verdad que esta corporación debe coñecer e debe saber que esta financiación a que nos acollimos a través do IDAE é unha tramitación que é tremendamente difícil e complicada para os concellos, porque nos obriga a un anticipo da inversión por un espacio temporal de 2 ou 3 anos. Estamos falando de concellos que xa fixeron esa conversión a través destas subvencións do IDAE a LED, e que levan 2 anos ca obra executada e siguen sin cobrar esa obra, siguen sin ter un ingreso, porque é verdad que por parte do IDAE é un proceso tremendamente lento, e aí con cualquiera as 3 formacións eu creo que estamos gobernando en concellos que teñen feita esta tramitación ou que teñen feito estes traballos, e que ten obrigado os concellos a recurrir a financiación allea para poder sufragar esta inversión. No caso do Concello de Alleiro son 350.000 euros,
o que temos a inversión a facer e que, por tanto, bueno, pues é un problema importante para os concellos e que ten levado incluso alguns concellos a renunciar ás subvencións que estaban concedidas, precisamente por ter que facer, bueno, pues esta adianto da inversión total da obra durante un período tan longo de tempo que hipoteca, bueno, pues varios exercicios con esa alianza, ¿no? E, por tanto, bueno, pues esa é a posición que nos temos con respecto a este tema e que, como decía, ainda estando de acordo en algunhas actuacións puntuais que poderán ser feito, ainda estando de acordo que, efectivamente, no que ten que ver coa eliminación de barreiras, e falamos coa portavoz do Partido Popular en algunha das reunións, a nosa intención era este ano, verdad? E falamos justo antes do confinamento, este ano, bueno, sentarnos con eso, verdad que este ano tamén se nos viu truncado e unha asignatura que temos pendiente a desa convocatoria para ver ese calendario para acometer esas actuacións aquí no propio edificio do Concello. Pero no que ten que ver coa parte importante desta moción, como era o tema do soterrado, a nosa posición efectivamente é a mesma que mantiñamos no 2017 e que creemos, bueno, que a vista dos argumentos que dábamos é a máis sensata a día de hoxe. Por parte do Partido Socialista. Ben, pois, por a minha banda comparto efectivamente o desexo de mimar a sólida patrimonial e cultural que supón o casco histórico da vila. Comparto tamén que é preciso seguir a rehabilitar edificacións para vivir nelas e non baleirar o casco, enterrar o cableado aéreo, iluminar axeitadamente, aflorar na luz e suprimir barreiras arquitectónicas. No ano 2017 este grupo municipal se posicionou a favor de instar a colaboración e cooperación das diferentes administracións públicas para que a través das oportunas aportacións e subvencións se poida cometer esta actuación de soterramento do cableado e cambio de luminarias no casco histórico da vila, para así minorar o máximo posible as achegas de recursos municipais. Pero os recursos económicos que se achegan por parte da Xunta de Galicia para estas subvencións son escasos e non animan a poboación a cometer obras de rehabilitación. Estamos a falar de hasta 10.000 euros ou 8.000 euros por cada vivenda que se rehabilite e 30.000 por vivenda demolida. Se o dixo tamén, o pleno de novembro de 2017, coincido que un proxecto desta naturaleza supón un avalo de cara fundamental para o casco histórico, pero hoxe non podemos permitírnoslo polos nosos propios medios. Teríamos que petar noutras portas. Por lo tanto, vamos a votar en contra da moción. Sometemos entonces... No, quero hacer un segundo turno. Vamos a ver, si se queren apoiar as cousas, apóianse, e se non se queren apoiar, búsquese cualquier motivo para non apoiar. Primeiro punto da moción. Dícese que se divulgue. Claro, se a divulgación é disuasoria, dificilmente se poden facer, digamos, máis rehabilitacións. Eu conozco tamén casos reais en que se fixeron rehabilitacións e que cobraron esas axudas. Bueno, pues eso. Entón, non se está dicindo que se pagan máis ou menos rehabilitacións, simplemente está se dicindo que se faga divulgación. Hai algún problema en apoiar ese punto? Pregunto, alguén ten alguna dificultad en apoiar ese punto? Segundo punto, tema de soterramento. Benvidas aos soterramentos feitos, pero non fai falta salir moito do Concello para ver cableado a mazo nesta mesma praza, nada abaixo, en Arrua da Cruz, Castelao, Portelo, para ver o que hai. Precisamente no centro do casco histórico. É dicir, algo podese continuar facendo. Se queredes, non hai problema, podes adaptar ese segundo punto e dicir que se continuará co soterramento do cableado aéreo. Punto de acordo, non hai ningún problema. Terceiro punto, o que se dice en cuanto á actuación, parte desa actuación xa está aprobada en pleno, que é a intervención no propio edificio do Concello. A parte de actuación nas fachadas é moi sencillo porque as fachadas están en moi bo estado de conservación. Posiblemente haxe que intervir algo en carpintería, serrallería e funciona máis, porque o demais está francamente moi ben. Entón, é unificar criterios, o mellor cores, se vos fixades o mellor domina, por exemplo, a cor branca en a maioría das plantas altas e cores oscuros en as plantas baixas. O propio Concello ten que pintar a súa propia carpintería. Pois non estaría de máis que der exemplo, é que non dá exemplo o propio Concello. Entón, hai actuacións que sí se poden facer.
efectivamente, no caso histórico hai muchas situacións que se pode dar exemplo de vivendas que están sin rehabilitar. Exactamente. Entonces, eso é posible. Ese primeiro, en cuanto a supresión de barreiras arquitectónicas, acordaredesvos de que en tempos estuvo plantada a praza de arriba que a praza de abaixo. Eu precisamente formei parte dun grupo de 4 arquitectos que nos opuxemos á parte urbanística de intervención que hubo na Igrexa de Santiago. A intervención que fora desde a Dirección Xeral de Madrid en a rehabilitación e recuperación da Igrexa de Santiago foi moi acertada en cuanto á propia Igrexa, sobre todo no espacio interior, pero foi bastante desafortunada en intervención urbanística, porque de feito había unha conexión sin escaleiras entre a praza maior e a praza de abaixo. Entón, aí produxose unha distorsión urbanística que se creou unha barreira arquitectónica. Pois podes estudiar a recuperación desa conexión aí en outro lado, é perfectamente posible. Claro que as duas prazas son accesibles, pero se queres ir desde a praza de arriba á praza de abaixo, un minusválido ten que dar bastante volta, pero é bastante complicado. O normal, estamos no centro mismo do casco histórico, é prever unha conexión entre as dúas prazas. E non é nada inviable, de feito, era viable fai uns anos. Entón, podes estudiar esa recuperación. Esa principal barreira urbanística que existe en este momento entre as dúas plazas é recuperable. En cuanto ao acceso á igrexa, é un tema menor, é dicir que, bueno, habría que estudiar e solventar un acceso para minusválidos á igrexa de Santiago. Tamén, se recordades, antes había un acceso lateral que se usa habitualmente á igrexa de Santiago, había unhas escaleras que eran con forma redonda, que eran máis amplias que as que se fixeron, e tamén foron desafortunadas as escaleras que se puxeron no acceso lateral. Pois non é moi complicado prever un acceso para minusválidos por ese acceso lateral. Senón, podría ser un acceso principal que contrariamente ao seu uso previsto, úsase máis ocasionalmente. Pero eso é un tema relativamente menor. O tema principal é a conexión entre as dúas partes. En cuanto a barreiras arquitectónicas edificatorias, o principal afectado é o edificio de concello que xa está previsto. Entón, qual é o problema? Por parte do Partido Socialista hai unha intervención máis. Vamos a ver. Nós, efectivamente, no punto número 1 xa temos un problema co punto número 1 porque decir que xa estamos factos. E, por tanto, non hai nenhuma cuestión co punto número 1. O que sí que é verdade, cando, e temos que ser claros en eso, eu creo que aí o Partido Popular tamén o debería recoñecer que a Xunta de Galicia ten que hacer unha corrección no que ten que ver coa propia xestión destas subvencións para que se sean atractivas para a población. Porque, ao final, se efectivamente hai actuacións que os particulares están executando e poden ter unha subvención e non se apoyen a algo, algún motivo terán. Porque nadie que vaya a plantearse eso, unha actuación e que teña a posibilidade de poder financiar toda ou parte desa actuación, pues decide así, non acceder a esa subvención porque sí, sino porque habrá algún motivo para eso, non? E que, por tanto, a xente da nosa experiencia o que plantexa algunha que son actuacións comedidas e plantearía algunha actuación un pouco máis ambiciosa se tuvera a garantía de que a financiación efectivamente vai a tela. Pero o problema é que aquí temos moitos veciños, como dicía, moitos veciños, os últimos expedientes, que parte desos últimos expedientes de xa non recibiron esa subvención despois. E iso é algo que se sabe que se coñece e que a nos veñen a preguntarnos por ese motivo. Nos temos persoas que reiteradamente siguen vindo para que nos mediemos con este tema. E como dicía, que incluso deu lugar a que foramos algunha reunión precisamente para intentar desbloquear situacións como estas. E a realidade é que a día de hoxe siguen así. Por lo tanto, algo terá que pensar a Xunta de Galicia cando están estas subvencións publicadas, cando pode accederse a elas e cando reiteradamente nos chama aos concellos, non o de Allariz solo, a nós e a outros concellos, a que divulguemos, a que probemos, a que tal, porque non se solicitan. Entón, alguna cuestión habrá, porque non é solo en Allariz, sucede en máis sitios. É dicir, que nós o vemos na CEGAM, o vemos en reunións que temos participado en isto é algo común. Non é algo que nos echamos un caso extraño, é algo común e, por tanto, algo habrá que cambiar aí, non? Por tanto, que nós podamos facer divulgación, xestión e tramitación desas axudas, se cada persona que solicita, se xa o fixemos. Pero esa non é óbice de que suceda o que está sucedendo. No punto número 2,
Claro, aí xa se lo que nos dice é que polo Concello de Allariz se procede a elaboración dun plan de soterramento das instalacións aéreas e eléctricas telefónicas en todo o casco histórico de Allariz. Claro, pues como dicía, nos podemos estar de acordo en cuestións puntuais, efectivamente, chegar a un acordo e dicir, oye, pues que consideramos ahora mismo que podría ser prioritario aquí, que son esta actuación ou esta, pero un soterrado total de todo o cableado do casco histórico, incluído aéreo e fachadas, nos non estamos de acordo. Pero non sei. Creo que expliquei bastante claramente. É que non estamos de acordo. Propuxen modificar ese segundo punto, continuar co soterrado. Como quedaría? Como quedaría a redacción? Continuar co soterrado do cableado aéreo. Vale? Non tumbarnos a todos. Bueno, si queda tan aberto, efectivamente non comprometa nada, porque despois é que a realidade, como digo, Non, continuar significa continuar. Claro, é que nós non estamos de acordo. Claro, é que esa é a realidade. Que nós estamos plantexando que isto é unha inversión desproporcionada e que con un resultado estético moi dudoso. E non é algo só que defendamos nós, sino que é algo que a comunidade tamén que se dedica, bueno, pues a rehabilitación e o urbanismo, bueno, pues que hai unha, eu creo que unha opinión mayoritaria ahora mismo, que hai intervencións que son contraproducentes, ¿no? Despois se miraría como que se soterra que non. En moitos foros a que se dá prioridade e que non. Nos que hai unha coincidencia moi importante en ese sentido, ¿no? E, por lo tanto, claro, aí aprobar así, de forma xeral, eso, a elaboración dun plan de soterramento, non o plan de soterramento consideramos que se executou e que quedan actuacións puntuais, que algunhas delas non dependen do Concello, sino que dependen dos que son os cableados de Telefónica, de que foi Telefónica quen non aceptou hacer ese soterramento. E despois hai un punto número 3, que claro, co que eu manifestaba antes, que tampouco estamos de acordo, que por parte do Concello de Allariz se leva a cabo unha actuación singular consulta no ámbito da Praza Maior e da Praza de Abaixo. O sea, claro, na Praza Maior e na Praza de Abaixo non hai nin un solo cruce de cables. Hai cables en fachadas, non hai nin un solo cruce de cables. Non existe. De feito, bueno, na Praza de Abaixo incluso que hai un foco desde unha fachada para que non haxa ningún cable público. E que a entrada da Praza Maior, sí. A Praza Maior, a Praza de Abaixo non, e na Rúa da Cruz tamén, e a maioría coincide, como decía, con cableado de Telefónica, que no momento en que se poda facer tamén con despliegue de fibra, pues tenemos que ver tamén como queda eso. E, por tanto, creo que temos que ser prudentes aí, a hora de facer, eso, de plantexar unha inversión que, ademais, necesitaría claramente a financiación de outra administración, claramente, porque son televisións costosísimas. Hai unha actuación que se fixo en Allariz fai escaso tempo por parte dun particular, por un soterrado, bueno, pues particular que se fixo, que tuvo para 20 metros un importe costosísimo, costosísimo. Estamos falando que superou os 20.000 euros, esos 20 metros, ¿no? Os 20.000 euros. E neste caso, bueno, pues que o propietario decidiu, como Unión Fenosa, facer esas actuacións. E, por tanto, estamos falando dunha inversión millonaria, non estamos falando de 100.000, e 200.000, e 300.000 euros, non estamos falando, bueno, pues dunha inversión millonaria, e nos creemos, bueno, pues que hai actuacións en Allariz ahora mismo que son prioritarias e que, ademais, como decía, que, aínda dendo esa disposición de fondos, nos consideramos que moitos son máis que discutibles desas actuacións. Por tanto, esa é a cuestión, que non estamos de acordo co fondo, non? Non sei se por parte do Partido Socialista. Vale, pois procedemos a votación entonces. Votos a favor da moción presentada por el Partido Popular, votos en contra da moción presentada por o Partido Popular. Pois non se aproba a moción, pois votos en contra do Grupo Socialista e do Grupo Municipal do Venega. Número 8, moción do PSDG-PSOE en relación ao protocolo frente ao coronavirus na volta ás aulas este vindeiro curso escolar. Ten a palabra o portavoz do Grupo Socialista. A situación derivada da pandemia producida pola COVID-19 supuxo que o sistema educativo se vise inmerso nunha situación inédita como consecuencia do pertinente, necesario e obrigado peche dos centros educativos. Ainda que a educación a distancia, con esforzos sen precedentes do profesorado, alumnado e das propias familias, serviu para poder resolver unha situación excepcional a que houve que facer fronte de forma inmediata, non sustitúe a aprendizaxe presencial. Como elemento adicional a ter en conta, debe engadirse o feito de que o peche dos centros educativos xera fendas de desigualdade debido aos diferentes recursos materiais, digitais e persoais existentes en cada familia. Fendas que son máis pronunciadas canto menor o nivel socioeconómico das familias. Tamén, como vimos de comprobar, xera desigualdades no benestar emocional e social.
Por todo lo anterior, parece necesario retomar a actividade presencial adoptando todas as medidas de prevención e higiene necesarias que permitan facerlo de forma segura e manter o control da pandemia. Resulta imprescindible prever diferentes escenarios que adaptarse dependendo das circunstancias sanitarias que poidan darse, e toda esa previsión debe plasmarse nun protocolo para os centros docentes que regule o desenvolvemento da súa actividade, tanto lectiva como dos servicios complementarios. O Partido Socialista de Galicia non lle resulta allea a enorme dificultade a que se debe enfrontar unha administración para elaborar tal protocolo. Nese sentido, sempre estaremos dispostos a apoiar as accións que o Goberno da Xunta de Galicia adopte froito do diálogo e consenso necesario con todos os sectores da comunidade educativa. Lamentablemente, non nos atopamos neste escenario. O proxecto de protocolo elaborado pola Consellería de Educación, Universidade e Formación Profesional que ten concitado o rexeitamento dos docentes, familias e concellos. E isto é así porque o Goberno da Xunta de Galicia, que debe afrontar máis que nunca a súa responsabilidade de goberno, o que fai é centrifugar responsabilidades cara aos centros, AMPAs e concellos, sen dotalos dun marco estable, seguro e con recursos humanos e materiais necesarios tamén para a totalidade dos servicios complementarios, como o comedor e transporte escolar. A situación de rexeitamento pode resumirse do seguinte xeito. Os representantes do profesorado solicitaron retirar o protocolo e negociar un novo documento que responda ás demandas do conxunto da comunidade educativa, que garanta un ensino presencial seguro, ao entender que nada diso se recolle no documento da Consellería, que descarga toda a responsabilidade tamén de seguridade e higiene nos equipos directivos e no conxunto do profesorado. Por parte dos representantes de nais e pais de alumnos, se lamenta que non exista ninguna representación na súa na Comisión COVID, que se debe crear nos centros, a ver que advirten da imposibilidade de levar a cabo accións que se prevén, como a regulación de aire, a reducción de ratios nos comedores e transportes escolares, e advirten da moi difícil conciliación nos casos de algún contagio e o tempo previsto para o reingreso nas aulas, que pode chegar a mes e medio. Por último, desde o Concello e a FEGAM, trasladouse a complexidade de asumir as medidas previstas e aumentar de maneira moi importante as cargas e custos derivados en materia de limpieza e desinfeccións. Mesmo existen dúbidas por parte de algúns servicios de intervención municipal sobre a autorización de gastos para dar cumprimento ás disposicións que carecen de rango normativo aceitado. Así as cousas, resulta máis que evidente que se debe reconducir a situación de maneira urxente. E para ello, o Grupo Municipal do PSDG-PSOE presenta a seguinte proposta de resolución. O Pleno do Concello de Allariz insta a Consellería de Educación, Universidade e Formación Profesional a que, primeiro, inicie de forma inmediata reunións con representantes do profesorado e das familias do alumnado para acadar un documento consensuado que permita afrontar o desenvolvemento do curso 2020-2021 coas máximas garantías posibles. Segundo, que se dote os centros do profesorado e persoal suficiente para garantir unha actividade educativa correcta en calquera dos escenarios posibles que se poidan dar ao longo do vindeiro curso. Terceiro, establecer unha reunión urxente coa FEGAM para valorar todos os recursos necesarios para o normal desenvolvemento do curso escolar, así como xerar unha dinámica de colaboración estable para este cometido mentre dure esta situación extraordinaria. Cuarta, que se habiliten os fondos extraordinarios necesarios, que se tramiten as modificacións orzamentarias pertinentes para que os incrementos de custes que deben asumir centros, AMPAs e concellos, como consecuencia das medidas que se dispoñan nese novo protocolo, sexan asumidos polo Goberno da Xunta de Galicia. Quinto, que os fondos extraordinarios do Goberno de España destinados a educación se negocien de maneira transparente con todos os sectores implicados. Sexto, que se garanta o funcionamento dos comedores e transportes escolares, cando menos nos mesmos termos no que o servicio daría cobertura en situacións normais. Gracias. Por parte do Grupo Municipal do BNG vamos a votar a favor da moción. Efectivamente concordamos, tal como explicábamos tamén no debate da moción presentada polo BNG, concordamos nos términos da moción e no planteamento que se fai, por lo tanto anunciamos xa que o noso voto vai a ser favorable. Por parte do Partido Popular. Yo no me quiero repetir. Entonces, lo que he dicho ya acerca de que el protocolo ya se hizo, las fechas y todo lo demás, no lo voy a volver a decir. Lo que sí entiendo es que el Gobierno Central esté preocupado
por los niños, ya que dijo que los niños no son de los padres, entonces un gobierno que tenga que preocuparse de todos los niños de este país, pues entiendo que tiene que estar apoyado. Respecto a la división de la Conselleira de Educación, vamos a ver, el problema no es que dimita la Conselleira. Si se considera oportuno que haya otra persona más adecuada para eso, yo creo que es valorable y que es loable. El problema es cuando los gobiernos, a pesar de lo mal que se hace, lo dicen Dios. Ese sí que es el problema. En eso, ahí enlazo otra vez en el tema que dije antes de que no sepa que tenemos una ministra de Educación, cuando obviamente las competencias son de la Xunta, las culpas van a terminar siendo de la Xunta y la responsabilidad es de la Xunta. Entonces, que una persona esté ahí chupando el bote, pues la verdad, no me parece bien. Por último, así ya puestos, o sea, vuelvo a decir que me parece mal que el excelso presidente vuelva de vacaciones y lo primero que haga es decir que todas las comunidades autónomas, todas, ya no solo Galicia, sino todas las demás, deben asumir todas las competencias. Lo que quiere decir que también tienen que asumir las responsabilidades. Eso me parece muy mal. Entonces, que haga doble rasero de que aquí, o sea, de repente la Xunta tenga que ser el salvapatrias de todo y que nadie más asuma responsabilidades ni competencias, eso no me gusta y la verdad es que no lo voy a consentir. Sí, punto número 1, a Conselleira de Educación lo dimitió, que saben, son cousas distintas, e a compañeira do Partido Popular supone que a expresión chupar de bote o utiliza porque están moi acostumados a facelo. O Partido Popular é o que sabe efectivamente como chupar de bote. Reitero, o artigo 31 do Estatuto de Autonomía expresa claramente que as competencias en materia de educación son exclusivamente da Xunta de Galicia. Ben, efectivamente, como se comentaba, pues, creo que os argumentos, bueno, de todas as partes están claros, tanto na outra moción como esta moción que se presente, e, por lo tanto, bueno, pues sometemos a votación a moción do PSDG-PSOE en relación co protocolo frente ao coronavirus na volta ás aulas deste vindeiro curso escolar. Votos a favor? Votos en contra? Pois aproba esa moción cos votos a favor do PSDG-PSOE, do Grupo Municipal do Benegal, e votos en contra do Grupo Municipal do Partido Popular. Punto número 9, moción do PSDG-PSOE con motivo do Día Internacional contra a Explotación Sexual e a Trata de Mulleres, Nenas e Nenos. Ten a palabra por favor do Grupo Socialista. A trata de mulleres, de nenas e nenos con fins de explotación sexual é un dos máis terribles negocios do mundo, senón o maior. As mulleres e as nenas representan o 71% das víctimas da trata detectadas en todo o mundo e o 80% das identificadas en Europa Occidental. O 95% delas acaban explotadas para a prostitución. As mulleres, ademais, atópanse entre as máis afectadas pola pandemia. Esta práctica extendida por todo o mundo é unha manifestación extrema da desigualdade das mulleres e da súa pobreza na nosa sociedade. A igualdade entre mulleres e homes continuará sendo inalcanzable mentre se compren, vendan e exploten as mulleres, nenas e nenos, prostituíndos. Os estudos e as experiencias noutros países indícanos que ali onde se regularizou a prostitución aumentou a trata. Por tanto, entendemos que para combatela de maneira efectiva hai que acabar coa prostitución. Defender a dignidade das mulleres é terminar coas redes e as mafias que se lucran explotándolas. Debemos protexer e asistir as vítimas, cooperar cos países de orixe e concienciar a cidadanía de que é unha forma de escravitude. A prostitución e a trata con fins de explotación sexual son un dos rostros máis crueis da feminización da pobreza, así como unha das peores formas de violencia contra as mulleres. Por iso, desde o Grupo Socialista no Concello de Allariz, solicitamos aos demais grupos municipais o apoio aos seguintes propostas. Primeiro, instar o Goberno Municipal a que impulse e reforce o marco normativo municipal para lutar contra a prostitución e a trata con fins de explotación sexual co obxectivo de reforzar os servicios municipais para dar cobertura integral ás víctimas da trata e establecer as medidas necesarias de prevención e sensibilización para desincentivar o consumo de prostitución, especialmente dirixidas a homes e de maneira específica a homes novos. Adoptar as medidas para evitar a publicidade de servicios de prostitución. Segundo, instar ao Goberno Autonómico dentro do seu marco competencial a impulsar as medidas necesarias para o desenvolvemento dunha estrutura de apoio multidisciplinar para as víctimas, xerar conciencia social contraria á compra e consumo de prostitución e a imaxe vexatoria das mulleres,
e a perseguir a delincuencia organizada dedicada a esta actividade ilícita. Terceiro, estreitar a colaboración coas organizacións e colectivos que prestan servicios de asistencia ás víctimas. E cuarto, dar claridade deste acordo plenario ao presidente da Xunta de Galicia. Gracias. Ten a palabra por parte do Grupo Municipal do BNG, Concello de Benestar Social, Maribel Couso. Boa tarde. Evidentemente, esta moción que presenta o Grupo Municipal Socialista trata un tema tan duro e tan escabroso que non dá lugar a debate. Simplemente decir que o noso voto vai ser favorable a moción e que desde este Concello traballaremos arreo e poneremos todas as medidas necesarias para traballar contra a explotación sexual, a trata de mulleres, nenas e nenos. Gracias. ¿Al Grupo Popular? La explotación sexual de las personas constituye una violación de los derechos humanos y las libertades fundamentales. Es la peor de las esclavitudes del siglo XXI y ocurre justo a nuestro lado. La prostitución es un tema que se puede abordar desde varias perspectivas, pero es la prevención la que juega un papel importantísimo, porque cada vez son más jóvenes los consumidores de pornografía, actividad, por decirlo de alguna manera, que distorsiona la realidad de la sexualidad. Vivimos una decadencia de la sociedad, debido a que se está produciendo una modificación en la jerarquía de los valores. No hay convicciones ni referentes permanentes, y se huye de la verdad como de la peste. Y esta caída se está produciendo sobre un plano inclinado, del que no se ve el fondo. Como ya dije en otro pleno, en este caso, o sea, en el caso de hablar de la explotación sexual, también hay que llamar a las cosas por su nombre. Se trata de una persona que hace algo que no quiere a cambio de otra cosa que puede ser dinero o no. Y quien ejerce el poder intenta limpiar su conciencia con una contraprestación, creyendo así que ya no tiene que sentir que ha explotado a una persona, pero sí lo ha hecho. Y por ello el camino a seguir es hacia el abolicionismo total de estas situaciones. Esta moción, en el fondo, más o menos, es lo que nosotros todos decimos, y además, como bien ha dicho Miguel, es un tema muy escabroso y muy desagradable por las consecuencias que tiene no solo para las personas explotadas, sino para también para su entorno. Entonces, el fondo es el correcto, en las formas no. Nosotros queremos destacar aquí la hipocresía del Partido Socialista, que estuvo a punto de legalizar un sindicato de prostitutas. No podemos olvidar que tampoco se investigan los casos de menores prostituidas en los centros de menores de Baleares. Tampoco podemos olvidarnos de todas aquellas mujeres explotadas en Andalucía con el dinero de los seres de los andaluces. Por todo eso, nosotros vamos a abstenernos. No sé si hay alguna cuestión. O Partido Popular, como está facendo o Partido Popular, como debe ser habitual na dereita, cando se trata de igualdade e do respeto hacia as mulleres, pois a súa posición, a súa postura é a abstención, nada máis. Perdón, tengo un turno, ¿verdad? Pero muy breve, por sí, favor. muy breve. El Partido Socialista, sobre todo el de ahí, es tan hipócrita que cuando... Bueno, por favor. Claro. No, es verdad. Teníamos los formas. No, es verdad. Que, por ejemplo, cuando en una mesa electoral, aquí los compañeros de Por su señoría... Carmen, por favor, no se pueden hacer insultos sobre los No estoy encima de nadie. Se puede hacer, teníamos las formas, que se puede mantener a postura de cada uno, sin tener que estar chamando hipócritas a ninguén, ni chamando que te viene haciendo comentarios personales a ninguén. No son personales, corporación. porque fueron en público. Entonces, decir que a postura do Partido Popular sobre a moción, pues que quede claro, pero o resto, eu creo que... Sí, insisto porque lo que no voy a consentir es que las personas que mienten descaradamente se salgan con la suya. No claro, eu creo que non hai lugar, entonces o que temos que facer é someter a moción a votación. Nós estamos de acordo co fondo e ca forma da moción e, por tanto, como dixemos antes, vamos a votar a favor, e eu creo que o que non há lugar, é dicir, que en lugar de defender a moción por todo o que se considere, pues intentar convertir isto tamén, bueno, pues non chascarrismos sobre se hai hipócritas e se miente ou non se miente, porque eu creo que se algo nos debemos tamén é respeto de todos os membros da corporación. Es muy importante porque estamos en un sitio donde se tiene que decir la verdad. Entonces, claro, sí que es importante... Pues a portavoz do Partido Socialista o que fixo foi expor a súa moción, presentar a súa moción, eu creo que moi correctamente presentar a súa moción, e podemos estar de acordo ou non de acordo ca moción, pero en todo caso, eso é o que estamos debatindo e discutindo aquí. Estamos de acordo ou non ca moción, e, por tanto, o resto dos comentarios, Carmen, eu creo que honestamente non caben en lugar. Insisto
en unha corporación pois que ten eso, o trato que ten entre todos, a cordialidade que ten e o respeto que temos todo, e por tanto que non debemos alterar, non? No, yo no quiero alterar. No, digo que non debemos alterar ese trato, esa educación e ese respeto entre todos os membros da corporación, e por lo tanto, Carmen, non há lugar ese tipo de comentarios. Señoría, tiene que ser mutuo. No, señoría, non son Sí, sí, somos señoría, sí, protocolariamente somos señoría. El respeto tiene que ser mutuo. Y yo lo que respeto a quien me respeta a mí. Y al revés, no. Carmen, eu creo que se vai ter un error se seguimos insistindo outra vez en algo lo que estamos dicindo que non debe producirse en esta corporación e que, por tanto, hubo unha proposta, unha moción a que todos os grupos e todos os membros da corporación teñen dereito a presentar as súas mocións que foi presentada correctamente no fondo e na forma e que, por tanto, as posicións que se tomen nesta corporación son con respeto ás mocións que se presenten e, hombre, o resto, Carmen, pues entenderás que para cualquier conversación que se quiera ter fora deste salón de pleno, pues vale, pero neste salón de pleno non há lugar, ni pode permitirse, pues que estemos, bueno, pues con chamadas dese estilo a outros membros da corporación. Claro, e, por tanto, a moción, eu creo que a postura do PP, eu creo que quedou clara con respecto á moción, e que todo o resto dos comentarios, pues que non deben producirse. E que, por tanto, bueno, o mellor que temos que facer agora, creo eu, é someter a votación a moción, e en todo caso, pues eu reiterarle por a nosa parte a portavoz do Partido Socialista que nos vemos que foi unha intervención correctísima, tanto no fondo como na forma. E en todo caso, pues as opinións que poda ter a nivel particular de cualquier membro desta corporación, pues son intervencións, pues son opinións privadas e particulares e non há lugar a esos calificativos. Eu creo que aquí entre os membros da corporación, despois ademais dunha intervención como decía tan correcta como a que se fixo. Por tanto, creo que debemos someter a votación a moción, votos a favor da moción presentada polo Grupo Socialista, votos en contra da moción presentada polo Grupo Socialista, abstención, perdón, abstención. Vale, pois aprobas a moción con votos favorables do Grupo Socialista que presenta a moción, do Grupo Municipal do Oneirá e abstención do Grupo Municipal do Partido Popular. Hai rogos e preguntas presentadas por escrito. Vamos a empezar polas preguntas. Por parte do Partido Popular non hai ninguna pregunta presentada por escrito. Por parte do Grupo Socialista, sí, empezamos cas do Partido Popular. Entendo que non é un parte máximo. O secretario nos aclare, independentemente de que foran presentadas unhas supermarquitas por escrito, o orden sigue sendo a mesma. Sí. Pois por parte do Partido Popular. Sí, tengo. Vale. Bien, la primera es, ¿a qué destinaron los fondos del plan de obras que ustedes solicitaron destinados íntegramente al COVID? Gracias a la modificación que introdujo la Diputación para que los concellos dispusiesen de esos fondos para hacer frente a los gastos derivados del virus, y el Eriz fue el único concello de la provincia que solicitó ese cambio, ¿dónde fueron a parar? Ben, pues, gracias á intervención de Bernardo Varela, diputado provincial, que efectivamente fixo esa petición para que todos os concellos puderan acollerse a esta medida, foi aprobada. Estamos satisfeitos de que efectivamente fora aprobada así, e o Concello de Lleida invertiu, como se verá despois tamén, daremos conta dele, invertiu esos fondos en asfaltado, en pavimentación, e, por tanto, estivemos facendo a pavimentación do Camiño Vello de Roiriz, o vial principal do Mato, o Pazo en Meire, máis hacia de Meire tamén, dos viais, estamos facendo tamén a tramo que comunica a antigua Nacional coa carretera que siga hacia Cardenachame, por tanto que bordea Outeiro. Estivemos facendo tamén xugueiros, os dous viales, tanto das casas que están a man dereita como as de man esquerda, e así de memoria, non sei, seguro que se me olvida a Vía 2 foi co Gran Marco, non sei se me olvida ahora algún deles, pero en todo caso foi asfaltado, Villeriño, por certo tamén, que foi incluído dentro desos fondos que se fixeron tamén, e non sei se me queda algún máis, pero se non, bueno, pues daremos conta deles. ¿Y a cuándo se destinó algo? A atajar los problemas del virus de... Nos que fixemos foi acometer todos os gastos derivados con fondos propios. Con os fondos, en todo caso, que fixemos foi facer a pavimentación.
y metimos con fondos propios esos gastos. Y a COVID, propiamente dicho, de esos fondos se aplicó algo. Os está diciendo que ha asfaltado. Asfaltados son. Asfaltado. Las poblaciones de la provincia fueron desinfectadas con camiones y personal debidamente provisto de material de protección individual. ¿Por qué Allariz no? Bueno, aí tamén se produxo unha desinfección ben importante que se fixo por parte da Brigada de Medio Ambiente. Bueno, as preguntas supongo que teño que contestar así, ainda que sí que estarías encantado, Bernardo, de poder contestar, pero eso nos implicaría facer outro pleno con eso, porque desde aquí sí que se fixo, bueno, pues un traballo ben importante no que ten que ver con esos traballos de desinfección, o que sí que é verdad que nós nos apuntamos a facer, bueno, pues traballos que eran máis destinados cara a galería, como andar, bueno, pues desinfectando pistas forestais, camiños da concentración parcelarias, etcétera, como se fixo en algúns sitios con tractores, que iban provistos de xía, que é o máis importante tal para andar polos camiños adiante, polas concentracións parcelarias adiante. No que ten que ver con o resto de infraestructuras municipais, de equipamentos e demais, que é igual que teña que ver con parques infantís, con contenedores e con o resto de equipamentos, sí que se fixo puntualmente e regularmente por parte das brigadas municipales, e siguen facéndose porque non deixou de facerse en aquel momento, sino que seguimos executando esos traballos. En algúns casos en horario nocturno, no que ten que ver, por exemplo, con parques infantiles, que se fai en horario nocturno, e en outros casos en horarios da propia Brigada de Medio Ambiente, e non só en Allariz, sino tamén as parroquias. Ese plan de desinfección, no que ten que ver con parques, con contenedores e demais, pois levouse tamén as parroquias do Concello. ¿Cuáles son las medidas de protección contra el virus que se han dispuesto en las zonas de aglomeración comercial? Bueno, creo que son tamén coñecidas, e aí tivemos reunión de portavoces no que se falou de todos, dese Allarizán que se aprobou, desos protocolos que se aprobaron e que están, bueno, pues ascritos unha parte ben importante dos comercios locais, e que eso, bueno, pues levou tamén para ello que por parte do Concello todas aquelas actuacións que tiñan que ver con esa programación que se fixo e que sigue realizándose de eventos e demais, pues contaba tamén con esos protocolos no que ten que ver con entradas, con salidas, con reservas, con aforos e demais, precisamente para evitar eso. Con todo eso, é verdad que tuvemos un verán con un número de visitantes elevadísimo, con un número de personas moi importante, pero eu creo que a vista dos datos que tuvemos aquí e que temos aquí da pandemia en Allariz, con un verán que no momento de número máis elevado de casos, pois foron 4, cada aglomeracións de xente que se produciron en Allariz, as visitas de xentes que se produciron en Allariz, eu creo que efectivamente dá boa conta de que os protocolos aquí se cumplieron razonablemente ben. ¿Cómo es posible que la situación en la que estamos se dé incluso más útil que en otras circunstancias? ¿Cuántos empleados de limpieza tiene contratados el ayuntamiento y dónde están? Bueno, que son a percepción personal, ¿no? Personal, porque... Bueno, isto non é un debate, por favor. Acabou a pregunta? Sí, vai a contestar. Eu creo que iso, efectivamente, é unha percepción personal, de que nós non temos a percepción de que efectivamente este máis sucia. A única variación que hai en estas últimas semanas con respecto ás semanas anteriores, porque as brigadas de limpieza siguen sendo as mesmas brigadas que estaban limpando hasta ahora, outra cosa é que cambiaran o seu traballo, os seus protocolos e as funcións que estaban tendo en ese momento e que se reorganizaran para fazer os traballos, pero a única variación que existiu agora nas últimas semanas ten que ver, bueno, pues con un cambio, con os traballos que hai que facer por averías e por un mantemento cada redora municipal, e que se fai, bueno, pues que nas últimas semanas, hasta que non se solvente isto, que ten que ver, bueno, pues con varias cuestións relativas ao seu funcionamento, non estará funcionando. Aí, o que fixemos para eso, bueno, pues foi reforzar un pouco o servicio de limpieza viaria que se fai cas brigadas con máis personal, con algunos que estaban en sardinería, que agora podían destinarse tamén a eso, para paliar eso, pero, bueno, non temos a percepción de que eso, bueno, pues supuxera que existe, bueno, pues unha situación como a que describe. ¿Y cuántos son? ¿Y cuántos se reforzó? Bueno, pues eu teria que... Estou dicindo que non se fixo máis contratación de persoal para a limpeza viaria do que xa existía. O que se fixo foi reorganizar os propios... É que non sei de memoria ahora mismo cuántas personas temos na brigada. Cuántas personas temos na brigada ahora mismo? En limpeza, a ver, que aquí... É que, claro, é que non é un personal fixo, por sorte, que temos no Concello de Allariz, entonces, va vendo habitualmente, hai
3 persoas a diario, máis a barredora, e despois temos o persoal de xardinería, que neste caso se está destinando, por exemplo, a recollida de folla, etc., e que varía moito, pero bueno, home, evidentemente no verán a cantidad de xente que houve, algún día pude haber alguna colilla máis no chao, pero como norma xeral aseguro que... No, colillas e caquitas. Caquitas. Efectivamente, ¿no? Para eso podemos decir que unha reunión con Adóptame a Llariz, precisamente, bueno, porque hai que volver a facer outra campaña de concienciación para todas aquelas persoas eso, pues, que teñen mascota e que teñen que ter a obriga, pues, efectivamente, de recoller pues, todo aquilo que a súa mascota vai deixando por a rúa cando van paseando, e para eso, bueno, pues, temos unha reunión e tamén xa con eles. Pero, bueno, como ben explicaba o Concelleiro de Medio Ambiente, os objetivos son os mesmos. Outra cousa é que dentro desas brigadas de medio ambiente que teñen labores diferentes, pues que se reporten unhos labores desa brigada ou non en función das necesidades que poda existir. E no tema que ten que ver coas mascotas, pues efectivamente estamos de acordo aí de que alguna cousa estuvemos empezando a facer xa, pero que hai que seguir reforzando, porque efectivamente non é suficiente. Mais cuestións. ¿Ya se han tomado en el panorama actual? Bueno, eu creo que aí temos falado facto cas portavoces dos grupos municipais, tanto con Luz como con Zaiga. As medidas incluso foron consensuadas e as tomamos e tiñan que ver, bueno, pues, con casco histórico, con promoción e dinamización do casco histórico, ca territorialización, para incentivar o comercio tamén, o tema, bueno, pues, das feiras que tantas reunións ten convocado e tanto ten dado que falar, e, por tanto, bueno, creo que xa é redundante porque temos tido, bueno, pues, moitas reunións xa ca portavoz do Partido Popular e a portavoz do Partido Socialista nas que se ten falado desto. ¿Cree que sería buena idea exigir del Gobierno de España que pida ayudas al sector turístico como denuncia Bruselas que no se está haciendo? ¿Cómo? Si cree que sería buena idea pedir al Gobierno de España que pida ayudas al turismo a Bruselas, tal como Bruselas dice que no se está haciendo. Yo creo que todas esas ayudas son importantes, efectivamente, porque o sector turístico é un dos sectores que efectivamente vai a necesitar unha axuda importante para non pechar moitos dos estabelecimentos. Precisamente aquí. ¿Cuál es la posición de este ayuntamiento frente a los continuos ataques del Gobierno central al municipalismo? Eu creo que a posición deste Concello quedou ben clara, que dicir, no momento en que nos posicionamos claramente no que tiña que ver cos acordos que esperamos, nos posicionamos claramente aquí, en algún pleno anterior, nos posicionamos claramente nas reunións da FEDAN sobre a nosa postura, no Parlamento Galego e no Parlamento do Estado, que non hai ninguna duda ao respecto do papel que debe xugar a FEDAN e do papel que deben xugar os concellos nesta situación. ¿Por qué el diputado del BNG en Madrid no ha apoyado la reducción del IVA de las Isto é unha pregunta, non é unha pregunta ao Parlamento, non ao Parlamento Estatal, e que iso debería facer ya Néstor Rego, en todo caso, e non a alcaldesa do Concello de Allariz, porque estamos en un apartado de robos e preguntas, non no Parlamento Estatal. ¿Y una opinión? Pero é que non sei que resultou, é que cando escoitei diputado do BNG no Parlamento Estatal, claro, El diputado del BNG votó en contra de bajar el IVA de las mascarillas. en contra de... bajar el IVA de las mascarillas. Yo ni siquiera doy que Pois desconocía, ademais, ese debate e esa situación, non o sei. ¿Y qué le parece? Non o sei, non o conozco, non me parece, non teño opinión ao respecto. A siguiente pregunta. Vamos a ver, ¿por qué el diputado del BNG de Madrid, que al repetir? Eu creo que Carlos, vamos a ordenar o debate. Este é un apartado de robos e preguntas. Entón, un apartado de robos e preguntas é para o que é. E entón, hai algunha cuestión relativa á educación municipal, algunha cuestión que se quera conocer, algunha que poda contestar ahora mesmo, vale. Pero para preguntarme sobre o que sucede no Parlamento do Estado, me dá igual que sexa no Congreso, no Senado, no Goberno Galego, no Goberno da Xunta, non é a mí a quen yo debe preguntar. Debe preguntar que a quen yo ten que preguntar, e non a esta alcaldesa. Bueno, Galicia ha perdido 36,30 millones de euros porque se ha apoyado en el Gobierno Central, con el apoyo del diputado de Vega, un cambio de criterio en la financiación. Isto tampouco é unha pregunta para mí. Perfecto, me parece bien. Ya está, con eso ya me respondo. Vale. Bien, ¿por qué hay que esperar a septiembre para que salga la noticia de que por fin se arreglan dos parques de la villa? ¿Qué se ha hecho todo este tiempo? ¿Dónde están todos los trabajadores que dicen ustedes que están en nómina en el Concello? Pues esperamos ao mes de setembro porque efectivamente se pode ver que a brigada está traballando ali, esperamos ao mes de setembro porque
a empresa que vai a facer os traballos no Porto Vello vai a facelos ahora, e, por tanto, para que todo o mundo tuviera o coñecemento de que se vai a desmontar ese parque non vai estar accesible, entón se vai a avisar, e que, efectivamente, bueno, pues a vista das preguntas que se nos estaban facendo coa intervención que se está facendo no parque cuberto, pues por eso se fixo agora no mes de setembro. Se esas actuacións por parte da brigada se fixeron no mes de xuño, teríamos feito no mes de xuño, pues se fixeron agora, e, por tanto, se fixo agora a comunicación. Ahora sí hay una pregunta. Vale. Non, continuo. Bueno, pues un pouco máis. Bueno, por favor, pero podemos facer un pleno paralelo con preguntas. Habrá que facer unhas preguntas razonables. Porque se facemos ahora 40 preguntas, cando acaba o pleno, empezamos outro pleno. As preguntas sean razonables ou non despois de facelas. De momento... Vale, pero que non queríamos que teníamos que chegar ao extremo de ter que pôr un límite de preguntas por pleno, porque que se dan 50, non? Entonces, hombre, estamos un pouco ponderados, porque se temos dos concelleiros, cada concelleiro fai unha batería de preguntas, pues ao final temos un apartado de sin preguntas que dura máis tempo máis co pleno, non? Bueno, hai que ver canto se fai o pesado. Bueno, en que apartado da... Sí, quero pensar que seguramente por ese motivo, porque hai unha batería xa máis extensa de preguntas, sí. En que apartado da página web do Concello aparecen as ordenanzas? Non sei. Aquí non me encontrei. É que nós xa propuxemos, é dicir, un pleno ordinario o 31 de marzo de 2017, en ese pleno ordinario aprobouse inicialmente a ordenanza de transparencia e acceso á información pública. Entonces, eu creo que non nos debemos quedar en palabras bonitas, en palabras de transparencia. Nós solicitáramos xa en outro pleno que se publicaran as ordenanzas vixentes fiscais e non fiscais e sin estar publicadas. Eu busqueinas, pero non as encontrei, por eso preguntaba, pois a mellor están e non as localizar, pero creo que non está. Se de memoria non sei dicir, entón, en todo caso que solamente vamos a ter ademais en outubro un pleno extraordinario por ordenanzas, entonces, bueno, pues tamén temos en contexto para solucionar todo. Debería haber un apartado específico de ordenanzas, diferenciar os que fiscais e non fiscais, e as vixentes, non? Vale. Que criterios utiliza o equipo de goberno para decidir que estradas relacionadas co que se comentou antes se reasfaltan e que estradas se fan novas? Un poquinho ben a conto precisamente ca alusión que fixo a alcaldesa a última estrada que mencionou en Vilariño, que o sepa dá acceso a unha sola vivenda. Pero, bueno, cal é o criterio para establecer? Lógicamente, o criterio fundamental que utilizamos é o estado no que se atopan esas estradas e, por tanto, pues que é o criterio fundamental. Mais cuestións? Sí. En relación co anterior, o noso grupo solicita que se ponen todos os medios para, no caso de ter que pavimentar rúas dos núcleos, non se utilice precisamente o asfalto, e que non se mella un material máis asentado, é dicir, tratar de buscar materiales, na maioría dos casos vale o formigón, non digo estradas internúcleos, senón, digamos, rúas dentro dos núcleos. As rúas dentro dos núcleos hai que procurar que non sexan de asfalto, sen un rolo. E a última pregunta, creo que son procedentes todas, que pasos ten dado o Concello para dar cumprimento ao acordado por unanimidade no pleno extraordinario do 22 de marzo de 2019, a proposta do noso grupo, referente á supresión de barreiras arquitectónicas no edificio do Concello? Eu contestei na moción que se falou, que contestei que efectivamente nós, nunha reunión que tuvemos dos grupos, no plan de traballo que fixéramos para o 2020 estaba incluído eso. É verdade, bueno, pues esta situación como ahora, pues que se las tocou, pues toda esa programación e que agora, bueno, pues estamos no grupo de goberno reorganizando tamén, e para eso temos a semana que ven unha reunión, todos esos traballos que están pendientes e desde logo estar para pisar un calendario no que nos reuniremos cos grupos para ver, porque hai alguna cuestión aí no que é a nosa idea de como podría facerse ou como podríamos empezar, que sí que xa avanzamos, e, por tanto, convocaremos para unha reunión para eso, pero desde logo non está no olvido, ainda que sí que é verdad que esos plans que tíamos este ano pues foron trastocados. Entón, convocarémonos a unha reunión para eso. Por parte do Grupo Socialista, hai preguntas presentadas por escrito, entón, si pasa a formularlas. Sí.
Unido unha por unha e me vai respostando ou... Sí, ou se queres por bloques temáticos, porque hai... Vale, empezamos cas preguntas relacionadas coa COVID-19 máis relacionadas con política social. Registro, data de registro, 8 de setembro. Perdón, vas a lelas ou vou contestando eu usted? Vale. Que estaba collendo os dous bloques. Decías de empezar por a de... Por as relacionadas coa política social, a derivada da COVID-19. En relación aos datos que manexa o Concello de Galicia para conocer as dimensións das novas necesidades derivadas da pandemia da COVID-19, vimos a formular as seguintes cuestións. Primeiro, cal é o número ou porcentaxe de persoas demandantes de axudas que antes da pandemia non precisaban auxilio? Bueno, pues con respecto a esta pregunta, creo que es exactamente cuál é o número de persoas demandantes de axudas que antes da pandemia non precisaban axuda. Non temos persoas como a pregunta difícil, non? Antes da pandemia precisaban axuda. Entendo, cantas unidades familiares do noso Concello se atopan nunha situación de falta de ingresos producido pola pandemia? Persoas afectadas por ERTE, autónomos, negocios pechados, despidos ou persoas que traballan na economía sumerxida ou marginal? E tampouco temos ningún caso ni de ERTE ni de autonomía sumerxida que sea producido por a COVID e por tanto que estemos atendendo ahora e non estaremos atendendo antes. Número de persoas que viven soas e que se viron afectadas polos peches dos centros de día, persoas con problemas de saúde mental. Bueno, no caso das persoas que se viron afectadas polo peche dos centros de día, a totalidade das persoas, porque o centro de día pechou e, por lo tanto, bueno, pues foron a totalidade as que se quedaron sin ese servicio. No que ten que ver pues, con saúde mental non temos ningún caso ahora mismo que requerira a nosa intervención en este momento. Suponindo que a atención social tivese que ampliar os eidos de acción, cales foron as iniciativas que se puxeron en marcha polos servicios sociais municipais nesta pandemia? Bueno, creo que son xa coñecidas, que os traballos que se implementaron en servicios sociais desde o primeiro momento foron, pues non só unha atención telefónica 24 horas a todas as persoas, con un exceso de persoas que estaban soas e, por tanto, que era necesario atender, chamar e ir coñecendo cuáles eran os estados. Para eso temos que decir tamén e agradecer en este caso a colaboración para toda esa rede de teléfonos que hubo que conseguir tamén así inmediatamente, nos proporcionaron párrocos en aquel momento, tanto Miguel como Manolo Rodicio, para incrementar esa base de datos que tuvemos para facer ese seguimento, e por tanto que lle agradecer tamén públicamente a súa colaboración en ese momento. Os servicios sociales que se puxeron a traballar, bueno, pues desde o primeiro día en isto, pues incluíron desde esa atención, como decía, personal e personalizada, a mantemento en todos os servicios no que ten que ver con sentar sobre rodas, que non se variou a súa programación en un solo dos días, o comedor social tampouco, o servicio que se puxo en marcha tamén para trasladar a cada domicilio medicinas, compras e todo aquilo que foi necesario trasladar. Fixéronse, como decía tamén, bueno, pues a través de servicios de protección civil e de servicios sociales, a atención no caso que requeriron daquelas persoas tamén, bueno, pues que deron positivo e que foi necesario activar así algún protocolo a maiores e, por tanto, bueno, pues con un resultado, eu creo que, bueno, pues importante, que fixo posible que con esa coordinación que se mantuvo tamén pues, co centro de saúde non tuveramos a ninguna persona non só desatendida nas que solicitaron axuda, sino incluso de algunhas que se detectaron a través desas chamadas telefónicas que se foron facendo para que tuvera ese servicio. Aí sempre priorizamos que fóramos nosos que nos desplazáramos, se eran necesarios domicilios, que por tanto que non houbera mobilidade da población en ningún momento, e, bueno, pues resultaron, eu creo que todas as medidas, bueno, pues positivas e con unha aceptación moi importante. Incrementouse o gasto en axudas de emerxencia, en caso de que a resposta sexa afirmativa, cales son os criterios de distribución e concesión das mesmas? Bueno, os criterios de distribución, como temos comentado así en outras ocasións, bueno, pues siguen sendo os mesmos, non? E, por tanto, bueno, pues atender, bueno, pues a todas as necesidades que se poden requerir previo o informe da traballadora social e previo, bueno, pues o criterio que despois de facer un historial e coñecer, bueno, pues a situación social de cada persona se determine e, por tanto, sempre que a garantía de que todas as
necesidades básicas están cubertas e a partir de aí, bueno, pues, que temos garantizado é o cubrimento dese 100% de cobertura daquelas personas por parte dos servicios de servicios sociais se considera que teñan cubertas esas necesidades. Por tanto, non temos ningún caso ahora mismo en servicios sociais que non fora atendido, que requerira algunha cobertura de necesidades básicas e que non pudera ser atendido. Para iso tamén que nos empezamos desde o primeiro momento a facer un incremento na partida presupuestaria que tiñamos destinada, ata o momento non foi necesario. Os grupos municipais coñecen que tiñamos unha partida destinada a emerxencia social de 10.000 euros. Esa partida ahora mismo non foi necesario incrementala ainda e, por tanto, non necesitará unha modificación, a non ser que suceda algo no resto do ano que queda, caso implique, pero é verdad que ca coordinación que hubo entre o Banco de Alimentos e os propios servicios sociais municipales ainda non foi necesario que se aumentara esa partida. Cal é a relación actual de postos de traballo do Servicio Social do Concello de Aderiz e que medidas se implementaron para paliar a sobrecarga de traballo destes profesionais? Bueno, pues a plantilla que ten que ver con servicios sociais do Concello son 2 traballadoras sociais, unha técnica de igualdade, unha educadora familiar, unha técnica de maiores, unha administrativa, un conductor para o servicio de xantar sobre rodas e 11 auxiliares de axuda a domicilio. No que ten que ver coa sobrecarga de traballo destes profesionais, decir que, bueno, que tal e como se decretaba tamén no estado de alarma, pero non só por eso, sino porque a propia plantilla do Concello mostrou a súa disposición. Desde o primeiro momento non foi necesario incrementar esa plantilla, sino que, bueno, tal e como estaba contemplado tamén que pudera facerse, que se fixe poder unha reorganización dos efectivos que había para poder acometer estes traballos. Con un criterio tamén que a non nos parecía moi importante desde o primeiro momento e é que sempre foran as casas as mesmas persoas para poder facer un seguimento moi exhaustivo dos servicios que se daban e, por tanto, dos contactos que podía existir entre persoas. Por lo tanto, hai servicios como o de traslado de alimentos, o de compra de medicamentos e demais que sempre os fixo a mesma persona, en este caso a través do servicio de emerxencia, para que non anduveran entrando en diferentes casas pois moitas persoas, incluso os voluntarios de protección civil pediuse en aquel momento, bueno, pois que a voluntariedade que demostraban e tal para prestar o servicio que fora necesario, que non se fixera, nos diere que, por tanto, que fora sempre a mesma persona que o fixera. Por tanto, nos organizando así efectivos. No caso das auxiliares da axuda a domicilio, tamén fixemos o mismo. En lugar de ir a varias casas das auxiliares, sempre fixemos unha reestructuración que decía que sempre a mesma auxiliar iba ás mesmas casas. E, por tanto, que non estuvera variando tamén para que houbera esa mínima mobilidade entre casas e ter tamén iso controlado. E, por tanto, bueno, con esa reorganización foi que acometimos eses momentos máis duros. Pasaría a continuación a segunda tanda relacionada con os puntos, pero para ter unha radiografía ou proxección das afeccións desta crise as distintas fontes de ingresos municipais, interesa conocer o seguinte. Primeiro, prevese unha caída na recadación de tasas por prestación directa de servicios e así en que confía? Pois sí, prevese e ademais importante, non? Aí o principal, eu creo que o principal a destacar, caída de ingresos, hai, sobre todo nas escolas, que ten que ver con as escolas municipais, cultura, música, etc. Pero é verdad que aí, ainda que vai haber unha caída de ingresos, non é tan significativa como a caída de ingresos na piscina municipal. Estamos falando, bueno, pues de meses enteiros nos que non houve actividade e, por tanto, tampouco se tramitaron as remesas mensuais que se fan. E, por tanto, bueno, pues aí estamos falando dunha caída de ingresos importante que nos creemos que pode rozar, se non pasar, pero que pode estar no torno dos 100.000 euros. E, por tanto, con unha afectación económica moi importante para as arcas municipales. Eu creo que é importante coñecer aquí que os gastos que ten a piscina de Vilanova son claramente absorbidos polos ingresos en cualquier exercicio normal dos que podemos ter nos últimos anos. Este ano a situación é inversa porque non temos os ingresos derivados da prestación dese servicio, pero os gastos, fundamentalmente o persoal, son 13 persoas as que están traballando na piscina municipal, entre recepción, socorristas, etc., monitores, etc. Eso sí que, bueno, pues ao final, para as arcas municipales é un capítulo moi importante, dentro do capítulo de personal, de gasto moi importante, e ese, o ser personal municipal, non unha concesión,
ningún ingreso, pues efectivamente corre con cargos altas municipales e, por tanto, a diferencia entre ingresos e gastos aí vai a ser importante. O resto non é moi significativo. Sobre todo tamén con a cuestión sobre todo tamén porque en algúns dos casos non se vai a producir ingreso pero tampouco gasto, porque a persoa la lleva o concello, en algúns casos. Que previsións se manexan para a recaudación polo imposto de actividades económicos e as tasas polo uso do espacio público? Bueno, nós aí non manexamos variación, é dicir, dos datos que temos ahora mismo non vai haber variacións. No que atinxe a recaudación por recollida do lixo e abastecemento de auga, que tipo de bonificacións ou exencións se farán, de ser o caso, para facer fronte á precariedade económica parecida pola ciudadanía máis vulnerable? Bueno, lo que ten que ver con isto, é dicir, pues, por exemplo, como a recollida de lixo, ahora mismo que xa se remataron os períodos de voluntaria de cobro, tanto de IBI como de imposto de circulación, que xa foi a primavera, que se foi alongando, despois ata o verán, como no lixo, temos datos xa, entón aí xa non temos ni siquiera necesidade de facer previsións da afectación que pode ter, porque temos os datos do cobro en voluntaria, porque non foi tramitada a executiva ainda, e, por tanto, temos os datos en voluntaria e estamos nos datos similares a exercicios anteriores. Por poner un exemplo aí, estamos en IBI urbana, en IBI, no ano 2019, con un cobro en voluntaria de 1.333.000 euros, e no ano 2020, 1.327.000. Por tanto, prácticamente o mesmo. No que ten que ver con IBI rústico, estamos falando que no ano 2019 tuvemos un cobro en voluntaria de 5.624 euros e no ano 2020 5.409 euros. Por tanto, estamos tamén na mesma cantidade. No que ten que ver co lixo, cobro en voluntaria no ano 2019 294.526 euros, no ano 2020 297.619 euros. O no que ten que ver co imposto de vehículos de tracción mecánica, no ano 2019 en voluntaria 218.000 e no ano 2020 232.000. Por lo tanto, as cifras xa, os períodos de voluntaria, en isto, non, por lo menos para o exercicio 2029, non hai ningún cambio. E por último, que cálculos manexa a data de hoxe o Concello de Allariz no que atinxe as líneas de financiación do PIE, participación nos ingresos do Estado, e nas transferencias do Fondo de Cooperación Local e outras transferencias finalistas da Xunta de Galicia? Bueno, pois da información que nós temos agora, que fundamentalmente agora mismo é dos medios de comunicación, non é moito máis que dos medios de comunicación que sai, por tanto, a espera de que efectivamente se habilite ou non ese posible fondo do que se fala dos 5.000 millóns, se efectivamente se acaba habilitando ou non. O noso único dato que estamos esperando e que realmente sí que é fiable, independentemente da información que poda aparecer nos medios de comunicación, e é a que utilizamos cada ano, estamos pendientes cada ano para a execución para o proxecto de orzamentos do ano seguinte, é a publicación en outubro, novembro, que debería facerse habitualmente, como sempre, a liquidación do 2018 e, por lo tanto, para saber entonces a participación nos tributos que vai a estar, en relación con esa liquidación do 2018, para saber o que nos corresponde. Toda a información que temos agora parece indicar que vai a facerse ese cálculo sobre a liquidación do 2018 e que, mentras nada o varíe, seguiremos pendientes de saber. Lo que ten que ver co Fondo de Cooperación Local, por desgracia, aí as noticias que temos da FEGAN foi que nas conversacións que hai coa Xunta de Galicia non se prevé ninguna aportación por parte da Xunta de Galicia adicional a este Fondo de Cooperación Local, e, por tanto, que non vamos a ter ninguna transferencia, incluso en algún momento trasladouse a posibilidade de rebaixalo. Esperemos que non sexa así, que, por tanto, que se continue de non incrementarse, que polo menos non se varíe, pero non temos máis información que iso. Non hai máis preguntas presentadas. Se non hai máis cuestións entonces que tratar, levantamos a sesión ás 22:05. Moitas gracias a todos.